Temos un par de minutos. Hola. Estamos 2, 4, 6, 7, 4, e Hugo. Geno. Hugo. Tuvo que marchar, cogió un avión e marchar. E pode renunciar sin estar aquí. Bueno, boa noite. Comezamos a sesión plenaria ordinaria correspondente ao día 8 de xaneiro de 2021. Comezamos polo primeiro punto da parte resolutiva, que sería a aprobación da acta da sesión anterior celebrada o día 4 de decembro de 2020. Non, agora lles daba a palabra porque tamén falta para explicar a ausencia dos dous concelleiros. Hai algunha cuestión a respecto da acta? Señor Hermelo. Boa noite. Nada, moi breve. Simplemente justificar a miña abstención, xa que non puiden asistir por condicións meteorolóxicas adversas ao pleno anterior, e, así consta na acta, pero simplemente non vou entrar en votación na parte resolutiva dela. Moitas gracias, señor Hermelo. Efectivamente, decía o señor Soliño, estaba disculpando a ausencia de señor Sotelo, que chegaba un pouco tarde, e o señor González acaba de disculpar a presencia do señor Hugo Fandiño, que tuvo que coller un avión. De todas formas, o señor Hugo Fandiño saben que hoxe, precisamente nesta sesión, presenta a súa renuncia. Tiña pensado asistir ao pleno, pero motivos laborais, supoño, pois lle impediron asistir ao pleno. Pasamos ao segundo punto da orde do día, proposta da alcaldía sobre a aprobación da conta xeral do exercicio 2019. Perdón? Non se votou a acta, perdón. E votamos a acta. Votos en contra da acta? Abstencións? Señor Hermelo, que se anunciou. Votos a favor? O resto dos membros presentes da corporación. Agora sí, segundo punto da orde do día, expediente 5303, proposta da alcaldía sobre a aprobación da conta xeral do exercicio 2019. Para explicar o tema, ten uso a palabra o señor concelleiro de Facenda, señor Mariano Abalo. Tal como comentaba na comisión informativa, os datos xa foron publicitados e numerados no seu momento. En este momento que se trata de cumplimentar un trámite que necesariamente a nivel legal hai que traer a pleno, non, para a súa aprobación. En todo caso, logo no debate, se hai que ampliar datos, así o farei. Moitas grazas, señor Abalo. E, señor Vizoso, intervencións? Ben, como decía o concelleiro de Facenda, esta é unha cuestión de trámite. A aprobación xeral da conta xeral xa se aprobou inicialmente, esta aprobación definitiva. Nós non vamos a entrar moito no debate, en trasladar que sí que son mellorables probablemente estes resultados da conta xeral e que será preciso facer no futuro novos esforzos para axustar moito máis os resultados. Por agora, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Giraldez. Apague o micro, señor alcalde. Grazas. Ben, por parte do Bloque Nacionalista Galego, tampouco imos entrar no debate xa, porque foi debatido no seu momento a conta xeral. Indicar que debe seguir traballándose
para conseguir uns resultados positivos hai que mellorar as contas, hai que seguir aforrando e pagar canto antes os euros. Esta conta liquidación do 2019 hai unha parte que correspondería ao anterior mandato e hai unha gran parte, máis da mitad do ano, que corresponde ao novo mandato. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego vai xa estar. Grazas. Moitas grazas, señora Giraldez. Señor Millán. Boas noites a todas e a todos. Bueno, pois eu vou a cambiar un pouco o sentido das intervencións anteriores e vou a entrar no debate, lóxicamente. Calquer conta xeral dunha administración, en concreto esta administración local, ten como dúas variables principales o resultado orzamentario e o remanente de tesorería. Despois hai moitos valores secundarios, pero os principales son estes dous. E, desgraciadamente, no ano 2019, pois, temos un resultado orzamentario negativo de 921.000 euros e temos un remanente de tesorería tamén negativo de 1.233.000 euros. Viñamos de ter en anos 2017 e 2016 resultados positivos e no 2018 entramos en negativo, pero este ano xa, para o 2019, a situación é bastante máis, vamos a decir, máis perigosa. Perigosa porque falar de remanente de tesorería negativo é decir que, ademais de deber, xa non temos capacidade para pagar todo o que debemos. É o que di o remanente de tesorería negativo. En estes momentos, a 31 de decembro, o Concello de Cangas non ten capacidade para pagar, sobre todo de gasto ordinario, 1.233.000 euros que ten comprometido que tiña que pagar. Eso nun ano en que, en teoría, a situación económica do entorno pois era positiva. Non falemos xa o que nos virá detrás co 2020 ou 2021, pero estábamos falando dun ano que era unha tendencia positiva, que viñamos de anos de recaudación bastante altas, con récords de recaudación en impostos, e topámonos con estes dous resultados negativos. Por outro lado, outra cuestión na que entra a conta xeral, pois é os reparos en base a que non se realiza de forma correcta o gasto que está executando o Concello de Cangas. Levamos avisando xa varios anos de que esta situación había que cambiar a tendencia. Pero, desgraciadamente, en vez de cambiala, vamos a peor. Estamos en que no 2018 os reparos que se levou pola intervención municipal á conta xeral foron 205. No ano 2019, 331 reparos feitos pola intervención. E no ano 2020, que se manda con todos os asuntos do pleno deste pleno, estamos en 362. Desgraciadamente, seguimos en aumento. E pode vostede usar, señor alcalde, o tema das nóminas. As nóminas serían un total de 14 reparos, dos 362 ou dos 331 que topamos nestes momentos. Desgraciadamente, vendo estes números, pois a situación é moi mellorable. E o problema é que viñamos duns anos que era cando había que buscar que se mantuveran os resultados positivos. Que sucederá agora cos resultados do 2020 e co 2021? Ojalá o gallán me equivocara, pero posiblemente sean bastante peores. Nada máis por ahora. Moitas grazas, señor Millán. Unha segunda intervención, señor Abado. E, bueno, nada, agradecer en todo caso as intervencións de Ánsela Vizoso e de Merche Giraldez no sentido de efectivamente non poñer en cuestións uns datos que realmente o único que recollen a realidade, non podemos inventar uns datos distintos, que é mellorable nesa dinámica. Nos encantaría estar e procuraremos estar, pero evidentemente cando se incrementan os gastos e todo o frente de necesidades que ten un concello por deixación de funcións de outras administracións e pola ausencia dun incremento tamén de aportacións que sería vital por unha cuestión de mera estrategia de que o poder local cada vez este máis controlado por outras administracións, falo de Deputación, Xunta, o propio Goberno Central, leva a este tipo de situacións.
Inda así, o que é evidente que o objetivo vai a ser melloralo, e cando teñamos eses datos, pois así o confrontaremos, nada máis. Moitas grazas, señor Abalo. Perdón, unha cuestión que me queda, eso de que non se vai poder pagar por un valor de 1,2 millóns, eso é volver ao Partido Popular a dinámica do alarmismo e do pensar que isto está en colapso, cando a pesar de todas as dificultades que estivo e se sigue habendo, a pesar de eso, se está afrontando, por exemplo, o período medio de pago, sí se cumple perfectamente a nivel legal. Pero, bueno, xa discutiremos no seu momento con moitos máis datos. Unha segunda intervención, señor Vizoso. Sí, bueno, pola nosa banda, incidir de novo no que dixen no comezo. Para nós esta era a aprobación definitiva xa. Houbo debate nun primeiro momento cando se levou a aprobación inicial e non vamos a entrar moito máis, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Unha segunda intervención, señora Giraldez. Moi breve. Solamente es sugestión para o señor concelleiro de Facenda. Siga na liña de intentar aforrar máis, temos que pagar todos os préstamos que hai pendentes e non incrementar eses gasto corrente. Hai que evitar ese incremento para ter controladas as contas. Sigan nesa liña e adiante. Bueno, atendendo ás palabras do señor Abalo, que fala de que as obrigas que tuvo a adquirir o Concello por parte das convenios que ten coa Xunta, coa Diputación, sí, afectou, non podemos negar a evidencia, pero estamos falando de que, por exemplo, a Axuda no Fogar podemos falar de 700.000 euros a maiores do que viña orzamentándose, e outros órganos podemos poñer que esas obrigas poden chegar a 1 millón de euros. Pero, desgraciadamente, levamos avisado 4 anos que o incremento superou os 2.800.000 euros de gasto corrente en comparación ao 2014. Aquí, ademais das obrigas que se adquiriron por os convenios firmados por outras administracións, aquí hubo unha falta de control. Esa falta de control non é algo que inventa o Partido Popular. Esa falta de control ben reflexada claramente, é o mellor dato, é nos reparos de intervención. Cando unha intervención no ano 2018 dice que se realizaron 205 autorizacións de gasto de forma irregular, cando o ano seguinte di que non son 205, son 331 no 2019, e que este ano 2020 son 362, é que algo se sigue facendo mal, se está facendo mal e se sigue facendo mal, e non se lle quiso poñer solución a eso. E a consecuencia deso nos atopamos que o capítulo 2 de gasto corrente pasamos de 2.700.000 euros a máis de 5 millóns de euros de gasto. Esa é a situación. E que agora temos unha obriga moi grande, como a que sabemos que é a da Axuda no Fogar, que non é que tuvemos que doblala. Este Concello tuvo que doblala para poder facerlle fronte ás obrigas. Pero que vamos a ter que apretar o cinturón porque os ingresos xa non suben máis, como subiron estes anos. E terá que controlalo. E, por outro lado, non é ningún tipo de alarmismo, e se vostede lee a definición de remanente de tesorería, o remanente de tesorería negativo é que non se lle pode facer fronte, porque é de tesorería, de liquidez, aos obrigas corrientes. Eso é o que di. E digo que a 31 de diciembre de 2019 o Concello de Cangas, según isto, non podía pagar o que debía por 1.233.000 euros. E non o digo eu, dino a definición de remanente de tesorería. E nós, ante esta situación, e como é unha cuestión de tendencia a baixa, que fai 4 anos estábamos aquí e agora estamos aquí abaixo, non podemos ser cómplices desta situación. E non se quiso corrixir a tempo e vamos a ver o que sucede coas contas de 2020 e 2021. Nós, lóxicamente, teremos que votar en contra. Moitas grazas, señor Millán. Chamaremos algunha pitonisa para que nos diga que vai pasar no 20 e no 21. Mire, eu o que si o reto, porque de verdade que xa tenme canso, sinceramente, tenme canso. Non sei se non ten outro discurso,
co tema dos reparos de intervención e co tema do gasto corrente. Os reparos de intervención, mire, por exemplo, teño que levantar reparos de gastos impropios que se están asumindo porque se asumiron vostedes. Por exemplo, o transporte metropolitano. E outros máis. Unha anual, pero de cento e pico mil euros. O doble que calquera concello da área metropolitana. Non me interrumpa, señor Millán, que eu non o interrumpí. E despois, gasto corrente. É que vostede intenta engañar a tontos, intenta eu, e, digamos, nivelando o gasto corrente con despilfarro. E, señor Millán, gasto corrente é o mantemento do conservatorio. Gasto corrente son as melloras nas escolas. Gasto corrente é o mantemento da infraestructura municipal. De onde quere? Dígame de onde quere cortar. Ten unha grandísima oportunidade. Hai un borrador de orzamentos para este ano que se lle pasaron. Vostedes dixeron que non queren saber nada. Que non queren saber nada, porque non queren mojarse. Ben, me parece moi ben, teñen o seu dereito. Pero dígame, polo menos eso, a nivel personal, dígame, non públicamente, senón incluso privadamente, de onde recortaría vostede. Dígame. Podolle contestar sobre esa pregunta? Sí, sí. Unha opinión sobre gasto corrente, consumo eléctrico. No ano 2014, 430.000 euros. No ano 2019, 720.000 euros. Bien, pero ahora mismo, por exemplo... Bueno, ahora mismo hai un plan para actuar no consumo eléctrico. Ahora mismo hai unha central de compras. Cantos anos levan, efectivamente, mi madriña? Desde o 2001. Sí, pero... Desde o 2001. 800.000 euros que había no 2010, baixouse a 430.000. E posteriormente volveuse a subir a 600.000. Pois collo a palabra e haberá que apagar a luz máis veces. Estou de acordo. Moitas gracias, señor Millán. Votos en contra, 7 do Partido Popular. Votos a favor, 7 dos grupos de goberno. Abstencións, que non dicen antes, 3, 6. E hai que volverse a repetir a votación, xa que houve un empate. Por lo tanto, votos en contra, 7 do Grupo Popular, abstencións, 6 de Avante BNG, e votos a favor, 7 do Grupo de Goberno, queda aprobado polo voto de calidade do alcalde. Punto número 3, expediente 4588, proposta da alcaldía de recurso de apelación da sentencia 224-2020. Para defender a proposta, ten uso da palabra o señor Abalo. Sí, tal como se explicou na comisión informativa, da mesma maneira que se fixo co punto anterior, quedou claro que ao non estar abocadas as competencias na Xunta de Goberno, como é competente o Pleno para tomar as decisións respecto do contrato que está referenciado con este proceso judicial, necesariamente hai que tomar o acordo en Pleno. Como resultado da sentencia ditada, pasouse da reclamación de 600 e pico mil euros a 300 e pico mil, pero os servicios jurídicos que levan este caso entenden que hai motivos, e así consta no expediente un informe, como para defender que se pode seguir na vía de incidir na rebaixa das pretensións da empresa. De momento, nada máis. Moitas grazas, señor Abalo. Señor Hermelo. Boa noite novamente. Bueno, dentro do Grupo Municipal de Avante, e recalcando as palabras que acaba de decir agora o concelleiro, como ben dixo, e queríamos primeiro puntualizar, ao atoparse as competencias delegadas no Pleno, entendemos que unha sentencia como esta ou calquer recurso deberíamos de haberla traballado polo menos con un poquinho máis de anterioridade, dársenos a conocer con tempo, polo menos buscar consensuar un apoio máis unánime ou un reforzo sobre a propia votación do que se quere levar. Neste caso non foi así, queremos que un motivo para poñer en crítica enriba da mesa no día de hoxe, non?
É certo que se evidencian que hai uns erros no cálculo das tarifas e hai unha rebaixa sustancial sobre o que se reclamou nun primeiro momento o que se reclama finalmente, pero ainda así, como no seu momento dixemos, creemos que siga habendo erros no cálculo, os informes o evidencian que hai informes periciales e demais que non se teñen en conta por parte, dos presentados polo Concello. Non imos poñer impedimentos na aprobación do recurso. Queremos que é necesario que se persiga e se siga tentando rebaixar esta propia reclamación que creemos que é injusta. Non queremos tampouco rematar a primeira intervención tamén sin recordar de onde nace, onde surde este problema coa concesionaria da auga e coa UTE, que nace pola asinatura dun contrato a 25 anos que claramente foi e está sendo danino para os intereses da propia veciñanza de Cangas. Por agora nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giraldez, vai intervir? Sí. Se apaga, señor. Grazas. Imos ver. O que imos faceros é ratificar un decreto da alcaldía. Algo que non deberíamos estar a facer. Isto teria que ter traído ao pleno con tempo suficiente para ser ratificado en pleno como corresponde. Ratificar un decreto da alcaldía significa que dan por feito que xa teñen o apoio dos grupos para darlle o visto bo a un decreto. É a segunda vez que o fan e seguramente non será a última. Dende logo, non imos paralizar esta reclamación porque sí que entendemos que é necesario continuar con esta reclamación judicial, presentar o recurso, é necesario. A UTE non pode sair de rositas na súa pretensión de cobro que xa foi rebasada na metade, pero siguen tendo erros. Remítome tanto ao informe do pericial como incluso ao decreto da alcaldía que recolle ese informe pericial. Hai un erro tan tonto como dicir que hai unha rebaixa de acordo con este informe, la reclamación máxima de la demandante por este concepto non podría exceder de 266.000 euros, casi 100 euros menos. Non, serían 100.000 euros menos da reclamación deles. Sei que é unha tontería, pero trátase de revisar as cousas que se preparan, revisar as cousas que se van mandar, revisar os recursos que se van a presentar. Hai que facelo. É unha tontería. 100 euros, 100.000, pois son case 99.000 de diferencia. No papel, señor alcalde, pero o que os papeles cantan. Os que erramos somos as persoas, os papeles cantan, e non deben errar, porque dai vai a sair unha resolución favorable ou desfavorable. E presentando con erros hai que ter cuidado. Como digo, imos apoiar esta proposta, como así fixemos no seu momento, porque entendemos que hai que presentar este recurso, hai que rebaixar esa pretensión da UTE, que, como ben decía o señor Hermelo, ven dun contrato asinado a 25 anos con un erro a propósito ou non, intencionado ou non, que implica unha gran diferencia ao respecto do que pretendían cobrar e o que deberían cobrar. Tiraremos para adiante e presentaremos este recurso, pero advertíndolle tamén que teñan cuidado con todo o que traen con decretos de alcaldías a cousas preparadas de antemán sin ter apoio suficiente do pleno. Lembrámolle que siguen en minoría. Moitas grazas, señora Giraldez. Sempre non vou entrar en debate, pero simplemente recordarlle que, por exemplo, as sentencias judiciais, as reclamacións, etc., teñen prazos. E os plenos son cada mes. E o que non podemos facer son 2 ou 3 plenos ordinarios cada mes para traer algunha cousa urgente. Por eso se recurre a isto e escasamente. O acaba de dicir vostede 2 veces. A verdade non o sei as veces que recurrimos. Pero non máis, se non son máis de 2 veces en ano e pico, pois tampouco creo que nos estemos pasando co decretazo. É unha apreciación miña que non entro en debate. De todas formas, non é intencionado, non é nos vamos a poner contra a espada e a pared. Non, é que temos uns plazos e temos que cumplirlos. E siguiente intervención. Vai intervir o Partido Socialista? Non. Señor Millán. Ben,
Bueno, como ben decían os compañeiros, traese aquí a ratificación do que vostede aprobou por decreto debido á urxencia de presentar o recurso, que tiña un plazo limitado. Pero tamén votamos de menos que na Xunta de Voceiros pois se nos citara isto se tiñan pensado traerlo a pleno cando estaban obligados para ratificar calquer urxencia que faga o alcalde en competencia plenaria, tense que ratificar. Ben, pois votamos de menos que se citara con anterioridade a celebración do pleno, pois esa urxencia que, lóxicamente, os plazos... Bueno, os servicios xurídicos externos, cunha situación contractual irregular nestes momentos, porque está anulado ese contrato, e encima, nestes momentos, a maiores se topan nun novo proceso de licitación do cales son un dos dous candidatos que se presentaron para que lle adxudiquen o servicio de Couso. Dentro do Concello, lóxicamente, dentro do Goberno, se transmitiu agora claramente que a vontade de quen encarga este trámite e este informe para ver se compensa ou non presentar un recurso, a vontade é presentar o recurso. En defensa do recurso. Lóxicamente, a asistencia xurídica que se encarga deste procedimento non vai a tirar pedras contra o seu tellado, estando nun proceso de licitación, vai ir en contra da vontade do Goberno de Cangas. Entonces, ese informe, canto menos, irá mínimamente orientado a que sí é posible presentar un recurso. Nos pensamos que todo o que se lle poda sacar á empresa concesionaria é se houbera garantías suficientes para que este recurso fora favorable, somos os primeiros en apoialo. Pero, desgraciadamente, hai demasiados elementos circunstanciais que nos invitan a pensar, máis que a pensar, a dubidar deste resultado positivo. Por iso, a credibilidade do informe para non é cuestionable, cos condicionantes que explicamos anteriormente. A maiores, como ben saben os membros da Comisión Informativa, solicitamos á Secretaría Municipal que nos dera a súa opinión sobre se veía viable ou non presentar este recurso e os condicionantes que había. Esta mañán consultei ao portal da sede electrónica do Concello para ver se incorporara algún informe, algún documento. Se mal non me engaño non había nada máis. Non sei se o secretario fixo algo ao respecto. Non. Ben, non é unha cuestión de capricho. Creemos que o responsable máximo da xudicatura do Concello debería dar a súa opinión desto. A maiores, solicitamos que alguén nos contestara si, cando unha asistencia xurídica externa está levando un procedimento judicial e si, polas circunstancias como estas, ten que presentar un recurso a unha instancia superior, que este é o caso, o Tribunal Superior de Justicia, si había un sobrecoste ou non, porque anteriormente sí, calquer abogado co procurador correspondiente tiña unha factura maiores no momento que presentaban un recurso a unha instancia superior. Non se nos contestou nin o importe, nin sí, nin non. Desgraciadamente, volvemos a repetir, gustaríanos que ter outra experiencia e terlle ganado todos os recursos como si vai pasou na legislatura anterior contra a Cualia cando foi do tema da taxa do 1,5 que lle ganamos 300.000 euros. Os antecedentes dos recursos actuais sobre esta materia todas foron sentencias en contra. Son pouco esperanzadores para que nos poidamos con plena confianza a apoiar este recurso, que sería o noso desexo. Pero a realidade é que ata o momento todas as demandas presentadas por UT Cangas contra as actuacións unilaterais por parte do Goberno de Cangas foron ganadas pola empresa na xurisdición ordinaria, no Tribunal Superior de Justicia de Galicia en recurso e no Tribunal Supremo tamén en recurso. Estes procedimentos nadie descoñece que teñen un sobrecoste importante para o Concello. Seguimos nunha situación, ao mellor,
pensar que outra asistencia xurídica estaría pois, con máis experiencia, non digo máis capacitada, con máis experiencia para levar a cabo estes procedimentos tan engorrosos. Pero, bueno, nos seguimos dicindo, temos moitas dúbidas da viabilidade e do resultado positivo deste recurso. Nada máis por ahora. Moitas grazas, señor Millán. Señor Abalo. Vamos a ver, que o señor Pío Millán queira xogar a ser economista parece moi ben, porque o mellor hasta lle compete. Pero ahora tamén que vaya presumindo de posicionamento respecto do que decisión hai que tomar a nivel xurídico, xa me sorprende máis. O señor secretario non vou falar eu por el, pero evidentemente xa emitiu o seu informe, que foi obrigar o equipo de goberno, en minoría, como se recordou antes, a que trouxera este tema pleno, que ademais influiu decisivamente no tema dos plazos, porque remataba a presentación desta apelación o día 21 de decembro. No obstante, efectivamente, como todo é mellorable, se pode recoller a proposta de que se trate de informar os grupos con anterioridade. Perfecto, eso non debería ser canto menos ningún atranco. Ahora, logo sementar esa sospeita de, mira, se non estuviéramos parados, a esta empresa habría que pagar 118.000 euros. Ahora se rebaixou casi un 50%. E se pode seguir reclamando. Evidentemente, cando entras a defender un litigio no ámbito da xusticia, sabemos o que pode pasar. Sabemos, non quero politizar o debate, pero xa hai sentencias que falan por si mesmas, non? Pero, evidentemente, tratar de embarrar o campo con alusións ao equipo de abogados que leva este asunto, que simplemente o sigue levando porque, evidentemente, teñen un conocemento directo de todo isto, é crear sombras de sospeita que na cabeza do Partido Popular son normales, porque como eles actúan así, claro, eles actúan así, entonces pensan que os demais todos son da súa condición, non somos da súa condición. Por lo tanto, eu creo que isto está máis justificado independentemente do resultado final, nada máis. Moitas grazas, señor Abalo. Señor Hermelo. Moi breve. Como dixen na primeira intervención, non imos poñer impedimentos á hora de que se leve a cabo esta reclamación. O voto de avante vai a ser a abstención. Como ben dixen antes, non imos poñer impedimentos, pero tampouco imos dar unha carta en blanco cando queremos que temas tan importantes como estes, o simple feito de traballarlos un poquinho máis, e xa non se trata, como dicía o alcalde depois da intervención de Mercedes, de facer un pleno, simplemente pode haber unha xuntanza, pode haber un convite, pode traballar un poquinho máis para traer o traballado e non tendremos problemas en participar e incluso apoialo. Sendo como se tramitou e demais, creemos que é necesario, teñen garantizado polo que aquí está exposto a continuidade da resolución, creemos que un toque de atención, como reclamou tamén Mercedes, a que polo menos co grupo noso dentro da oposición estamos sempre dispostos a traballar, pero para eso tamén é preciso que vos teñades a intención de traballar con nós. Entonces, por agora nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giraldez. Reiterar no dito. Teñan en conta que os prazos son os que son, efectivamente, rematan antes, pero informar e buscar o apoio non custa tanto. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Señor Millán. Sí. En primeiro lugar, nos teremos na nosa cabeza o que tenemos, pero o señor Abalo acaba de decir que informes podemos pedir ao secretario e cales non. Xa era que nos faltaba. Cando o grupo mayoritario da Corporación Municipal tenlle que pedir permiso ao concelleiro de Facenda para ver que informes llevamos a pedir ou non ao secretario municipal. Dixo vostede que o informe xa constaba e que o secretario xa fixo un informe sobre esta materia e que non tiñamos dereito a pedir máis informes. E vostede dixo iso. Pero, bueno, na súa cabeza tamén cabe o que cabe, como dixo vostede. Como a de todos. Ben, creo que lle expliquei con bastante claridade e punto por punto cal eran as nosas dúbidas. E non son cuestións de que inventemos, non. Son antecedentes e feitos que están aí, que nadie pode borrar, desgraciadamente. Desgraciadamente, digo así, pero nadie os pode borrar. A situación é que
E se de verdad seguimos coa mesma, tiremos para adiante coa rescisión do contrato dunha vez por todas, porque xa estamos a punto de que caduque por terceira vez o procedimento. Pero isto de xogar e de alongar o problema no tempo non chega a quen lle sale máis rentable. Pero claro está que o Concello de Cangas non lle sale rentable. Está lle salindo máis rentable a empresa. E iso que non queremos. Nos, volvo a repetir, ante as dúbidas que temos aquí, non podemos entrar en votación neste tema. E vámonos a Esther. Moitas grazas, señor Millán. Pasamos, pois, a votar a proposta. Votos en contra? Abstencións? E 7-10. E votos a favor? 7-10. Queda aprobado por maioría. Seguinte punto do orde do día, punto 4, proposta da alcaldía sobre a adhesión ao convenio COVID-19. Ben, aquí teño que dar unha explicación e, efectivamente, este punto é unha proposta da alcaldía na que propón adherirse a este convenio. A alcaldía non está a favor de adherirse a este convenio. O que pasa é que alguén tiña que asumir o punto para poder traerlo a pleno, leválo á comisión informativa. Porque é un acordo plenario que hai que tomar. O informe, están aquí os informes pertinentes, a proposta de convenio máis o informe do secretario, onde, evidentemente, fala de que non é competencia do Concello xestionar todo isto, ni siquiera en convenio ou en colaboración coa Xunta de Galicia, e, por lo tanto, planteo ao pleno a decisión sobre o tema, pero que quede claro de que, claro, porque pode ser chamativo, non? Que de repente a alcaldía, que desde o principio estuvo en contra de sumarse a este convenio, propoña sumarse ao convenio, pero alguén tiña que asumir a proposta para que pudera vir a pleno. Esa explicación. Moitas gracias. Bueno, a verdade é que coa argumentación que acaba de dar a alcalde, as dúbidas que teñamos aínda son maiores. Me refiro, é unha obrigatoriedade de traer este punto pleno? Me refiro, obligan o dende a Xunta ou dende a FECAMP a traerlo a pleno? Porque se non está... Diante da dúda, se trae a pleno e o pleno decide que tamén é que ten que vir. A maioría absoluta. Vale, continúo. Despois de non aclarar a primeira das dúbidas que temos como grupo, e máis creada agora por esta ambigüedade, gustaríanos saber e que se nos explicaran cales son os motivos ou non do equipo de goberno para non decidir adherirse a este convenio. Antes de dar o noso posicionamento ao respecto, porque é un punto que tamén viu un pouco sin información, sin máis alada que hai no expediente dos informes do secretario e demais, pero posto que a proposta do equipo de goberno ou da alcaldía, non sei se é do equipo de goberno ou da alcaldía, vostede falou da alcaldía, non sei se é así ou non, que se nos explicara cal é a motivación pola cal non queren adherirse e, bueno, continuarei na segunda rolda de exposicións para poder argumentar o noso posicionamento. Moitas grazas, señor Hermelo. E a documentación está aquí. Eu non sei que explicación persoal necesitan. A documentación está aquí. Proposta de convenio, condicións do convenio, informe de secretaría, está aquí toda a documentación. Se vostede quere unha explicación miña, pues bueno, darálle ao grupo de goberno, pero eu creo que a documentación é para ela tamén. Sí. Non, é que a proposta é miña, e xa lle expliquei por qué, que parece que non o digo entendido, mellor me expliquei mal. Xa lle expliquei por qué, porque alguén tiña que asumila para poder traerla a pleno, nada máis. Ben, pois agora na intervención do goberno o fará. E señora Giraldes, vai intervir? Sí, vamos a ver. Eu vou referirme ao informe de intervención, porque ademais fala precisamente das dúbidas que nós tivemos
na comisión informativa e que mantemos. E son as dúbidas competenciais. É dicir, é o Concello competente para impor estas sancións e para tramitar estas sancións? Eu creo que non. Que a competencia é da Xunta de Galiza. E o que fai con este convenio é trasladarlle un problema que é da Xunta de Galiza unha competencia propia da Xunta de Galiza, trasladarlle aos concellos. Pendendo yo, ademais, como se fora un favor, que non é. É dicir, o que estás é dándolle máis encomendas que non lle corresponden aos concellos. Esa é a nosa interpretación. Efectivamente, hai dúbidas legais porque hai informes contradictorios, como son os do Abogados do Estado e como é o do Consello Consultivo. Cada quen se decanta por unha cousa ou outra. Os abogados do Estado si defenden que a competencia é da Xunta de Galiza, mentres que o Consello Consultivo si lle deu a razón á Xunta e di que é competencia dos concellos. Esas dúbidas son as que a nos deixan con máis dúbidas siquera, porque sei que iso terá que resolverse no contencioso, a saber quen terá un xuiz quen determine de quen son esas competencias, pero ter que asumir esas competencias así directamente nun convenio entre que ademais asina FEGAN e a Xunta, e o que vai facer é machacar os concellos pequenos. Nos, ante todas esas dúbidas, pois dubidamos se é necesario asinalo ou non. Na segunda intervención falaremos máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Alguén do Partido Socialista? Señora Portas. Boas noites a todos e a todas. Vamos a aclarar un poquinho a situación. Certamente empeza o estado de alarma e empezan a surxir as sancións de mascarillas e de peche perimetral que pon a Garda Civil e que se nos dá traslado a este Concello, ben? Desde o propio Concello se fai un oficio e se reenvían á Xunta de Galicia considerando que isto é unha competencia da Xunta de Galicia, ben? A propio artigo 45 da Lei 8/2008 do 10 de xullo de Saúde de Galicia así o recoñece, ben? Os concellos non temos competencias en saúde, en sanidade, si en salubridade, pero non en saúde, ben? Certamente temos o informe, por si o queren poder ver, o informe da Avogacía do Estado, donde avala o noso posicionamento, e ad hoc, porque non podemos chamar de outra forma, ad hoc, posteriormente a ese informe da Avogacía, o consultivo fai o seu propio informe intentando desmantelar o propio informe de Avogacía. Ben? Eso que nos fai é dubidar. Entón, o informe do secretario, que en caso é o que está no expediente, justamente se distinguen esas dúas partes, ou era o que nun principio se quería distinguir. Por un lado, o procedimento, que considerábamos que a adhesión ou non a adhesión tiña que vir ao pleno, vale? Que é o órgano competente. Claro, o que ocurre que traer unha non adhesión era algo raro, non? Por eso, digamos que a proposta de alcaldía vai no sentido de aprobación, pero o noso voto vai ser en contra da adhesión. Por qué? Porque seguimos creendo firmemente que non é unha competencia municipal, que o propio convenio, se o lemos, vos dades conta que certamente nos están intentando enganar, o que nos fai unha encomenda de xestión, de forma que, teóricamente, non recoñecemos que competencia nosa, pero permitimos a Xunta de Galicia que faga a xestión, pero que, ademais, algo que ven entre liñas no propio convenio, e é importante que a veciñanza o coñeza, é que se nos trasladamos esa encomenda de xestión a Xunta nos vai cobrar un importe por facer esa xestión das sancións das mascarillas, importe que non se coñece, importe que non se nos traslada e que incluso se vai valorar a posteriore da adhesión a este convenio. Que nos fai pensar que isto é outro convenio máis como do consorcio das escolas infantiles. Primeiro firmamos o convenio e depois nos pasan a factura que lles parece oportuno e non se vai poder apelar ni aportar nada unha vez que tú voluntariamente te adhires a este convenio. Entón, desde o Grupo de Goberno, obviamente, vamos a votar non á adhesión, porque é recoñecer unha competencia que non é municipal. Consideramos que posiblemente hai que plantexar algún conflito de competencias e, por ese motivo, teremos o non apoiar a adhesión a este convenio. Moitas grazas, señora Portas.
Por parte do Grupo Popular, a señora da Campa. Boas tardes a todas e a todos. Dende o noso grupo nos entendemos tamén que existen algunhas dúbidas, segundo o informe do secretario, tamén polo establecido no propio convenio, non parece estar moi claro, hai algúns puntos que non parecen estar moi claros. Pola contra, pensamos que un convenio deste tipo podía ser interesante se realmente fose axeitado ou a norma, tamén que o convenio se pode rescindir unilateralmente, existiría esa posibilidad, que xa son casi 170 concellos que confían na eficiencia deste convenio. Nós temos dúbidas tamén, de momento seguimos dubidando. Moitas grazas, señora da Campa. E quere intervir outra vez? Non? Sí. Sí, no, Sí, simplemente pero... para No, pois interveñe. o posicionamento, agradecer a explicación que se deu por parte da concelleira ao respecto do posicionamento do grupo, porque do equipo de goberno, perdón, posto que se creaban serias dúbidas sobre a entidade da proposta, non? Nos seguimos, igual que o resto dos compañeiros e compañeiras comentaron, temos dúbidas en base tamén ao informe do secretario das competencias, pero tamén temos dúbidas a día de hoxe sobre como se van a tramitar realmente esas sancións, porque véndese e se está facendo, e é sabido por todas e por todos de que está habendo controis por parte da Policía Local de Cangas, está facendo un traballo, me imagino que tamén iso tendrá un custo para o Concello, e que hai que facer, e é normal para controlar a asistencia de persoas alleas a nosa vila, e nestes casos que non está permitido, como se van a xestionar todas as sancións, que custo vai a ter para o Concello a maiores toda esa labor que se está facendo a día de hoxe, sobre todo en findes de semana, e seguramente en horas que non son moitas veces laborais e hai que asumir sobre custos nas nóminas das traballadoras municipais, e creemos que, bueno, que en toda esta situación que estamos a vivir extraordinaria alrededor do COVID e das medidas que están tomando, moi caótico a nivel xeral polas normas que están cambiantes que están habendo e pola pouca asilidade que hai a hora de tramitar as sentencias. Hai sueces e suezas que están dando a razón a quen reclama e outros que non, estánse pagando unhas, depende se son do primeiro estado de alarma, do segundo, se son do de agora, se son en base ao uso de mascarillas, se son a distancia social. Creemos que hai moitísimas dúbidas e a verdade é que o convenio en sí non as estaba aclarando. Entendemos que, bueno, que a decisión tamén por parte do equipo de goberno de rexeitalo bueno, pode ser entendible ou non, é unha cuestión que se tendrá que seguramente analizar a posteriori cando estean as cousas un pouco máis claras e cales serán os resultados. Dentro do noso grupo municipal vámonos a abster por todo o que he explicado hasta agora e posto que non temos nin as dúbidas de que se van a tratar ben dentro do Concello ou se o convenio é favorable ou negativo para os intereses do Concello e da veciñanza de Cangas. Así que nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Un par de aclaracións, simplemente. Bueno, en primeiro lugar, o convenio non é obligatorio. Quer dizer que para o Concello, se non se adire, non se adire. A competencia da Xunta, mentras non se diga o contrario, teria que tramitar a Xunta. E a propósito dos gastos, que é importante, non se está recurrindo a horas extraordinarias para os controis. Solo, sí que se recurriu, é certo, en datas moi concretas como o día de fin de ano, por exemplo, pero solo nese par de datas. Noite boa, que houve un reforzo, e fin de ano, porque se esperaba unha noite, bueno, movida, vamos a dicir así. O resto dos controis de fin de semana, agora que temos, bueno, un número de policía bastante aceptable, estáse facendo coas dúas patrullas de policía que temos operativas polos turnos, incluídos os fins de semana. Non se está cubrindo con horas extraordinarias. E... Sí, bueno, mantemos o dito, ¿no?, destas dúbidas que surden en canto ás competencias. Nos seguimos insistindo, creemos que é así, que é a Xunta de Galiza que nas ten. O que hai que lamentar é o feito de que a cidadanía non vai a entender, nin entende, como poden estar na Xunta de Galiza e a Consellería de Sanidade dándolle voltas a un tema de sanción Concello, sanción Xunta, sanción quen tramita estas sancións
A xente que quere mirar que esas sancións siguen adiante e a xente que incumpre e a xente que agora mesmo están poñendo en risco a seguridade das demais persoas van a levar unha sanción. Dalle igual que na tramite, dalle igual que na xestione, dalle igual que no faga. En este caso, se a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade, que é a que ten as competencias en materia de sanidade, e son multas por sanidade, porque son multas por non utilizar unha mascarilla, por saltarse un confinamento, por saltarse un estado de alarma, etcétera, etcétera, debe tramitalas rápidas e exemplarmente, para que a xente poida sentir que non lle sae gratis e saltarse as normas, que non lle sae gratis poñer en risco aos demais persoas, que non lle sae gratis poñer en risco as vidas dos seus veciños e veciñas. Iso é lamentable, que teñamos que estar en plenos de todos os concellos pequenos debatindo se asinar un convenio ou non coa Xunta de Galiza para a tramitación desas multas, cando xa terían que estar tramitadas e tiveron tempo de abondo na Xunta de Galiza para tramitar, xestionar esas multas e que caian os que teñan que cair. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Señora Portas. Dúbidas con respecto ás competencias, obviamente seguimos tendo nos mesmos, non? Estamos falando de que existen dous informes contradictorios que así nos fan dubidar, non? O que pasa que, bueno, cando tú lees a conclusión que ha sido o Consello Consultivo, o que di o propio Consello Consultivo é que calquer infracción realizada dentro do término municipal é competencia municipal. E a vez que contesta eso o Consello Consultivo, a Xunta nos envía unha circular dicindo que, bueno, las mascarillas son competencia do Concello, pero o peche perimetral vai ser competencia da Xunta, entón que lle traslademos as sancións, pois que se aclaren, ou é término municipal ou non o é, non? Entón, esa é a propia contradicción que a nos anima, ademais, a seguir avanzando na decisión da non adhesión. Isto ten unha segunda parte, con respecto ao tema das mascarillas, certamente o que non podemos seguir facendo é sanción pa aquí, sanción pa lá. E sí que é certo que a situación é de saúde pública é o suficientemente importante como que as sancións teñen que chegar a quen incumple, sen máis. Entón, eso, bueno, terá unha segunda parte, hai aí xa un expediente comezado nese sentido, pero creemos que, independientemente deso, non podemos facer non temos que deixar de facer a xestión, no? De que esas sancións vayan adiante, al menos mentras estean no noso poder, pero sí creemos que seguir asumindo competencias da Xunta que pouco a pouco, e nunca sabemos o porqué, nos supón un lastre económico nas contas do Concello, fan que outras competencias reais municipais non se poden levar a cabo porque temos que pagar competencias da Xunta. Entón, en algún momento tenemos que decirlle á Xunta que non vamos a seguir asumindo esas competencias, pero, bueno, que as sancións non van quedarse aí porque certamente se están a mover noutros ámbitos. Moitas grazas, señora Portas. E señora da Campa. Ben, brevemente, salientar que evidentemente é necesario que as sancións vayan adiante, porque senón é como deixar que os que teñen pouca cabeza ou dalles igual todo poidan facer o que queiran. As sancións teñen que funcionar. Nos temos esas dúbidas tamén con respecto ás competencias e con respecto a outros temas, polo que nos imos abster. Moitas grazas, señora da Campa. Procedemos á votación do punto. O informe desfavorable, o informe da Comisión, por lo tanto, votamos a proposta de non adherirnos. A proposta de adherirnos. Votamos, no, pero como era o informe desfavorable, lembremos que cada secretario... E votamos, pois, a proposta de adherirnos. E votos en contra da proposta de adherirnos. Cantos son? 7. Votos... Abstencións, perdón. O resto. Pero aquí necesita, sí, mayoría absoluta. Mayoría absoluta necesita. Sí, ben, pues está. Queda rexeitado. Ben. E punto número 5, moción do Grupo de Avante sobre transparencia nos acordos plenarios. Para defender a moción, ten o uso da palabra a señora Vizoso.
Ben, boas tardes a todos de novo. A moción que traemos hoxe a pleno é para tratar sobre o seguimento e cumprimento dos acordos plenarios do Concello de Cangas. As mocións para nós xogan un papel fundamental no desenvolvemento democrático propiamente no desenvolvemento dos concellos. A maioría das propostas e das mocións que nos traemos a pleno buscan ter un impacto directo na veciñanza, posto que son propostas que buscan resolver de maneira inmediata cuestións da cidadanía en xeral. Aprobar unha moción equivale a adquirir un compromiso por parte de quen lle corresponde para executar o que se acorda no pleno. As concelleiras desta corporación, que estamos aquí hoxe presentes, representamos a veciñanza e as mocións en pleno son a ferramenta fundamental que temos na nosa man dende a oposición para facer efectivas as demandas da nosa veciñanza. Cando unha moción é aprobada, e con moito máis motivos se se aproba por unanimidade de todos os presentes, eses acordos convértense en actos administrativos cuxo cumprimento debe garantizar a alcaldía. Dentro das funcións do alcalde, tal como figura na Lei de Bases de Réxime Local no seu artigo 21, correspóndelle ao alcalde ordear a publicación, a execución e facer cumprir os acordos plenarios. Lamentablemente, a situación actual non é así, non se están a cumplir os acordos plenarios, máis ben se están adiando o cumprimento das mocións ou incluso son guardadas no caixón sin asilizarse e sin executarse as mesmas. É unha práctica habitual que cando se toma un acordo, pois non se chegue a xestionar. A continuación nomeamos moitas das mocións que se trouxeron a este pleno, en algún caso sí que foi aprobada por unanimidade. Non vou entrar en todas elas, é unha listaxe bastante longa, creo que probablemente incluso a teñades diante, son cuestións moitas delas cuestións que son bastante factibles que por xestión municipal se poidan sacar adiante. Quisera, por exemplo, no pleno de setembro do ano 19 aprobouse a creación de unha mesa de mobilidade para o Concello de Cangas. Houve unha proposta de avante tamén para crear o Consello Sectorial de Turismo, que sería tan necesario a día de hoxe ter convocado xa ese Consello Sectorial de Turismo. No pleno de outubro falábase de outra moción para o acondicionamento e a accesibilidade no local de Cima de Vila. Non teñemos coñecemento tampouco de se se chegou a executar esas melloras. No pleno de novembro do 19 aprobábase a ordenanza reguladora do uso de hortas municipais. Coñecemos que hai varios concelleiros desta corporación que traballaron nese documento e aínda a día de hoxe non se chegou novamente a traer a proposta de ordenanza das hortas municipais. Nunca máis volvemos a saber tampouco da actualización da RPT do Concello de Cangas, cuestións que preocupan moito a relación de postos de traballo da propia institución do Concello de Cangas. Que acontece co contrato da piscina municipal? Esta foi unha moción que se aprobou tamén por parte do Partido Popular nese pleno de novembro. Outras mocións, como tantas veces aprobamos por unanimidade o horario da Biblioteca Municipal de Cangas, esa moción tampouco se chegou a xestionar. E outros proxectos que están pendentes, eu entendo que e espero que os ser proxectos moito máis grandes como pode ser a subvención do IDAE e da iluminación exterior do Concello de Cangas, eu espero que non estén en stand-by e que realmente estén tamén en proceso. O que nos preocupa realmente é a falta de seguimento que hai sobre todos estes asuntos e, sobre todo, coñecer tamén en que estados quedan todas estas propostas que se traen a pleno. Moitas delas se aproban por unanimidade e, por eso, traemos os seguintes acordos. O que propoñemos é que, con cada moción que se aprobe, como é lóxico, se aprobe un expediente de tramitación administrativa para sacalo adiante. No segundo punto, que se publique no portal de transparencia todas as mocións que se vayan aprobando nos plenos e coñecer tamén o estado de execución das mesmas.
incluir cada 3 meses nunha comisión informativa un punto que dé conta de en que punto están as mocións aprobadas en pleno e, de ser posible, que o Goberno municipal tamén poida emitir un informe anual onde se dé conta do grado de cumprimento de todos estes acordos. Aínda que poida parecer de que é moitísimo traballo o que Avante está propoñendo de cara ao Goberno municipal ou propiamente incluso aos traballadores municipais, non é así. O que estamos pedindo é ter un seguimento e un mínimo de coñecemento de como se xestionan os asuntos plenarios unha vez que son aprobados en pleno e que se dé conta deles. Polo de agora, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Giraldez. Sí. Señor alcalde, se apaga o micro. Ai, sí, perdón. Ben. Coincidimos plenamente no sentido desta moción. Efectivamente, hai moitísimas mocións aprobadas no pleno da corporación, ben por unanimidade, ben por maiorías. Estou lendo así por encima e temos cada mes, polo menos, unha do BNG seguro, cada mes, mensuais, outras de outros grupos políticos, outras do Partido Popular, de Avante, e descoñecemos realmente o seguimento desas mocións que está pasando con elas. Estaba lendo así agora por encima, por exemplo, pois o da Mesa de Mobilidade de Cangas, eso foi aprobado en setembro de 2019, foi presentada polo BNG respecto a unha mesa de mobilidade OPEMUS, algo que nos estaría dando máis respostas, se cabe, para poder levar adiante esa peonalización, esas actuacións en materia de mobilidade que necesita o noso Concello, foi aprobada por unanimidade, eso foi xa vai máis dun ano, e nada sabemos e non se creou. Como esa, pois, moitísimas outras mocións e acordos que se tomaron neste pleno. Entendemos que sí que é necesario rendir contas dos acordos plenarios, saber que pasa con eles, coñecer polo menos os trámites nos que está, non é tanto traballo saber en que punto está cada moción, en cada acordo plenario. O traballo único e exclusivamente de trasladar, e ademais dino bastante claro, cada 3 meses nunha comisión informativa, pois como están os acordos plenarios. Por lo tanto, imos apoiar esta moción. Moitas grazas, señora Giraldez. Señor Jiménez. Ben, pola nosa parte tamén compartimos a exposición de motivos da moción. Pensamos que, resulta bastante lamentable que se teña que chegar a unha moción deste tipo para que se fagan cumplir as mocións. Tamén resulta un pouco irónico que a solución que plantexamos para solventar esta situación sexa outra nova moción que tal vez volva a caer no baúl dos recordos, porque se non cumpriron tantas mocións, pois esta pode ser unha máis. Isto tamén nos lembra esta falta de transparencia que tamén acontece o mesmo que pasa coas mocións, coas preguntas. Moitas veces, polo menos no noso grupo, moitas preguntas quedan sen responder. E, ademais, tamén nos lembra outras mocións aprobadas noutras legislaturas, cando, por exemplo, se plantexou que os concelleiros unha vez ao ano elaboraran un informe na que se explicara a súa xestión e o traballo que realizaban durante o ano, que nunca se cumpliu tampouco. Por tanto, nos dubidamos bastante de que esta moción vaya a mudar nada, pero compartimos o fondo de que realmente se aprueban mocións son para cumplilas e, polo tanto, imos tamén a votar a favor. Moitas grazas, señor Jiménez. Vamos a ver, a min chámame a atención unha cousa. Chámame a atención que presente esta moción un grupo que gobernou 4 anos, que levou a Concellería de Transparencia e Participación Veciñal da que hai un ermo, e, sobre todo, 2 grupos, neste caso, que marcaron como obxectivo no 2015 que a alcaldía non tuvera personal de apoio. É dicir, o único concello da provincia de Pontevedra, eu creo que de Galicia, de máis de 25.000 habitantes, no que a alcaldía non ten ningún personal de apoio, é Cangas. O Concello de Cangas, o gabinete da alcaldía, que é quen, según a señora Giraldez, ten a competencia para resolver estes temas, para mandar a información, para subir a información, para fazer a información, o Concello de Cangas, a alcaldía, funciona con unha funcionaria que leva a axenda da alcaldía, as entrevistas e todo o demais, e con unha becaria da Diputación. Ningún
dos alcaldes anteriores, nin o que se senta aquí neste mismo momento. E con toda a razón, nin el, nin a seguinte, nin a que estuvo polo medio, estuveron tan sós na alcaldía. Porque, ao mellor, o obxectivo non era facer as cousas mellor para o povo de Cangas. O obxectivo era darlle o sorpaso ao alcalde. Ese era o obxectivo. E a hemeroteca está aí. A hemeroteca está aí. E, bueno, cada un ten todo o dereito do mundo a facer a política que necesita. Pero non me digan eso. Segundo lugar, destas mocións, sobre o 60% están xestionadas, executadas ou encaminhadas. Porque, claro, se a moción é que a Alcaldía de Cangas se reúna ca Conselleira de... É un exemplo, se reúna ca Conselleira de Infraestructuras para que arregle as carreteras, pois, evidentemente, o alcalde cumple reuníndose ca Conselleira de Infraestructuras e dándolle o dossier das necesidades. Non ten capacidade para solucionar e xestionar ese tema nunha primeira entrevista. Con concelleiras anteriores da anterior corporación municipal, anterior goberno municipal, eu tuve entrevistas en mobilidade, aquí e alá, algunhas cousas conseguimos e outras non as conseguimos, como é lógico. Pero en todas, en ninguna quedou no queixón, ninguna, absolutamente ninguna. Desde os aparcamentos do outro día do Partido Popular, dos aparcamentos na Lonxa, que houve unha reunión, as reunións coas institucións, é dicir, con infraestructuras, con vicepresidencia, etcétera, etcétera, a reunión con Caixa Nova, da que xa informei tamén, é dicir, todas esas xestións se fixeron. E, perdonen, pero primeiro, se non se subiron, non é porque o alcalde de orden de que non se suban, seguramente porque non hai medios para subilas, e, en segundo lugar, eu que non vou estar chamando a casa a xente. Eu podo comprometerme, se vostedes queren, a ter unha xunta de portavoces máis, que non só sexa para o pleno, pero solamente ten que ser o seu compromiso. Quer dizer, non convocar reunións de xuntas de portavoces para que non apareza alguén. É dicir, eu non teño ningún problema en que haxa 2 reunións mensuais de xunta de portavoces. 2, unha para fixar a orde do día do pleno e asuntos urxentes e importantes, e outra para debatir pois, o grau de cumprimento das mocións ou temas candentes que estén encima da mesa. Non hai problema. Agora, de verdade, nin temos personal, ao mellor é que eu son un incapaz, tamén é posible. É cada vez máis incapaz. Tamén é posible. Pero nin temos personal, nin eu teño capacidade, co personal que temos, para facer todo isto, señor Vizosa. Para facer todo isto que piden, para responderlle cando queira. Vostede, meu despacho, ten aberto sempre. Vostede, calquera outro concelleiro, concelleira, que conste. Cando queira, para ir de emoción a emoción, e dicirlle, pois mira, nisto fixemos isto, pero non me podo poñer a escribir papeles para mandarlle a cada grupo municipal. É que non podo, non teño tempo. Non teño tempo, eu durmo 6 horas ao día. Non máis, non máis, pero 6 horiñas teño dereito a elas. E, por lo tanto, non me pidan o que non podo dar. E se non, alternativa. Alternativa non falo da alternativa canguesa. Claro, falo de alternativa. É dicir, eu non dou máis, sinceramente, non dou máis. Bueno, de verdade, alcalde, non me parecen que a min os argumentos que está dando me parecen demagoxia pura para o contido desta moción e, bueno, eu non poño en dúbida e eso espero que moitos dos acordos que aquí figuran existe un mínimo de xestión ou eso espero e que non estén todos e cada un deles dentro dun queixón no olvido. Dende a oposición sí que observamos que no olvido caíron moitos destes acordos porque o Consello Sectorial de Turismo non está, porque íbase facer unha campaña de Nadal para o comercio, moción por unanimidade no pleno anterior, campaña de Nadal para o comercio, non a vimos tampouco a nivel municipal esa campaña, e todas esas mocións que eu nomeei. Problemas de persoal, pois falábamos de agilizar e de actualizar a RPT do Concello de Cangas, quero dicir, eu de verdade non vou incidir unha e outra vez en todos os temas que incorporamos dentro da moción, pero creo que hai capacidade e non é moi difícil o que figura nos puntos de acordo, porque facer unha base de datos co listaxe completo das mocións que se levan a pleno dende o principio do mandato ata día de hoxe, a min eso me parece que é algo moi fácil de facer, indicando se está en proceso de execución, se está finalizado o expediente
si, non sei, me parece que é algo bastante sinxelo de facer e non necesita tantísimo persoal ni recursos para informar a oposición de como creo que é máis unha cuestión de vontade de querer facer que outra cousa, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Giraldez. Vou reiterar as últimas palabras que dixo a señora Vizoso. Eu creo que é unha cuestión máis de vontade que outra cousa. Vitimizar e poñerse en plan populista non ten sentido, señor alcalde, a estas alturas, porque o que se está pedindo aquí non é tan difícil. Unha base de datos faina prácticamente calquera, levase facilmente, non custa tanto traballo, e dá a impresión de que aquí somente vostede traballa aquí restándolle única e exclusivamente as 6 horas de sono, e non é así, señor alcalde. Non é así. E hai tempo, se quere, para todo. É cuestión de vontade, nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Señor Jiménez. A nos entender tamén se trata unha cuestión de vontade, de querer levar a cabo os acordos, de querer rendir contas e de querer responder ás preguntas. O goberno non o compón só o alcalde, está composto por 8 concelleiros, por tanto, eso de que, bueno, parece que todo ten que pasar por a alcaldía, tampouco debe ser así. De todos xeitos, se o alcalde pensa que non ten capacidade para máis, ninguén obriga ao alcalde a seguir sendo alcalde. Quero dicir, cada quen... Non, digo, vostede pode renunciar, como renunciou neste pleno señor como Hugo Fandiño. Penso que ninguén lle obriga a continuar como alcalde, nada máis. Perdone, pero non. Non. Pasamos a votar a moción. E votos en contra? Abstencións? Votos a favor? E, pois, 13, se non me equivoco. Non? E o grupo de goberno non entra en votación. Bueno, pois justifique. Usted sempre lle dará unha voltiña, pero a topar o camiño. Claro, a ver, sí. Eu poden chegar a entender a moción que presenta o Grupo Avante, pero o que non podo entender é que o Partido Popular aproveite para facer todo tipo de demagoxia, cando o denominador común deles sempre foi pasar polo forro as mocións que se aprobaron, pero que non lle interesaban a eles. Por lo tanto, eu creo que en política tamén a decencia é importante, nada máis. Moitas grazas, señora Malo. Sí, vale. Movimento de asientos. Ben, continuamos coa orde do día. Facía un pequeno inciso para falar co secretario, posto que agora ven na orde do día un punto, unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas de apoio á hostelería do municipio de Cangas. E o secretario me di, e está disposto a dicilo, ademais, que esta moción non se pode aprobar. E, por lo tanto, pero, bueno, eu, se non lles importa, lles pido ao secretario que nos explique por que non se va a aprobar. Estamos falando dunha moción que fala de tasas, que fala de cuestións económicas, que non ten informe ningún económico. É dicir, aquí os informes económicos son imprescindibles cando interesa. Cando non interesa, non son imprescindibles. Bueno, aparte de outros calificativos que merecería a moción. Pero, bueno, señor secretario, se fai favor. Non, igual que no pleno anterior, cando fixo a proposta, non sei se foi Soliño ou tamén Pío, no referente á modificación dos períodos de cobro. Este é o mesmo caso, é dicir, é unha moción que directamente aproba unha exención, cando hai certas dúbidas sobre a posibilidade de aprobar unha exención sen unha normativa que a ampare, establece unha rebaixa de prestación patrimonial, etc. Son mocións que poden establecer iniciar o procedimento ou aspirar a tal, pero realmente eu advirto de que non teño ningún informe e que aducen de nulidade. Se aproban tal como están aquí.
Por lo tanto, desde a alcaldía plantexa, señor Pepe, que retire a moción. Porque se ten Corrixo visos en de voto. ilegalidade, retiro eu. Corrixo en boche a redacción do inicio dos puntos. Pero dicir que non parece, entonces os concellos do Morrazo este ano, ou, bueno, no ano 2020, cometeron todos ilegalidade, non? Por qué? Por qué? Pola exención da taxa de mesas e cadeiras. Señor Pío Millán, Dios mío, vostede é economista e traballa deso. Aprobouse no ano pasado, para este ano. Por lo tanto, en plazo. E aprobouse co informe de intervención. No, Pero que me diga usted? hai dos concellos de forma extraordinaria que modificaron a taxa, porque a taxa non é unha taxa periódica, senón é unha taxa que se produce no momento do devengo, que foron aprobadas para o 2020. E non houve ninguna ilegalidade por parte dos servicios xurídicos do Concello de Bueu, de Moaña e de Marín, que deben ser tamén do... Do de Marín non me extraña nada. Por iso vai tan mal. Home, moi ben, non vai. Pero bueno, cada un... Mellor que Cangas, creo que sí. A autonomía de Marín é total, absoluto Respetamos. respeto, e a alcaldesa de Marín tamén, por suposto, por a miña parte. E por a súa tamén. Como os demais E se vai facer unha proposta nova, faga, pero... Eu fago unha modificación en boche, iniciar o procedimento de aprobar a exención da taxa de mesas e cadeiras para os negocios de hostelería do municipio de Cangas no exercicio 2021. Sí, iniciar expediente, sí. E os outros, poñer de iniciar o expediente. Si ese é o problema En todos, poñer legal. iniciar. No, o terceiro non. O terceiro é trasladar a... Pero a Mancomunidade xa aprobou a exención da taxa do lixo o primeiro semestre do ano 21. Ou non se enterou? No, Segundo semestre de 2020. Non, hombre, non. O que non se paga é o primeiro semestre do ano 21, precisamente porque se tomou a decisión no 2020 para o ano 21 para cumplir coa legalidade. Pero é no ano 21 onde non se vai pagar. E outra cuestión... Pois retiro o terceiro punto. E, bueno, para defender a moción, entón, agora coa proposta, e ten uso a palabra. Bueno, antes de iniciar unha cuestión de orden, espero que o análisis exhaustivo por parte da Secretaría Municipal das mocións que presenta o Partido Popular sean igual de exhaustivas para as propostas do Goberno en moitos casos que veñen coas súas cuestións. E a partir de aí, creo que por todos e todas é coñecida a situación de gravidade que se está sufrindo en numerosos sectores do noso municipio a causa do COVID e das medidas establecidas para controlar a pandemia. Entre eses sectores, pois, que decir da hostelería, é a actividade que hoxe topa máis mermada e máis perxudicada por esta situación. Tendo en conta que dende outras administracións xa se tomaron e se siguen tomando medidas a minorar os efectos da baixa drástica da actividade de hostelería, creo que é necesario que, dentro do Concello, pois, de forma activa se faga un xesto e unha pequena axuda que poida mellorar a situación na medida das posibilidades aos establecementos de restauración, restaurantes, salóns de banquetes e cafeterías e bares. Consideramos que o Concello debe realizar un esforzo e axudar a un sector que se veu moi perxudicado durante estes 10 meses de pandemia e por iso propoñemos a este pleno iniciar o procedimento para aprobar unha exención da taxa de mesas e cadeiras para os negocios de hostelería do municipio de Cangas no exercicio 2021. En segundo lugar, iniciar o procedimento para establecer unha rebaixa na prestación patrimonial non tributaria ou ciclo integral da auga mentres dure o estado de alarma para as actividades que sexan beneficiarias da exención do canon da auga. Nada máis por ahora. Moitas grazas, señor Millán. Señora Verde. Boas tardes. Dende o Grupo Municipal de Avante vamos a votar a favor desta moción, pero sí que creemos que podía ser un pouco máis ambiciosa, posto que hai moitísimo pequeno comercio no noso pobo que está pasando moi mal e a hostelería peor, pero un pouco máis de ambición en este sentido. Non só pedir para a hostelería, senón para todos os pequenos comercios de Cangas, que hai moitos que tamén o están pasando moi mal. E tamén recalcar que o ocio nocturno leva meses pechado
sin ingresar nada, e creemos que tamén é importante telos en conta en estos momentos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Verde. Por parte do BNG, señora Giraldez. Sí, por parte do Bloque Nacionalista Galego imos tamén apoiar, ademais con esas modificacións que propón o señor Millán, de iniciar o expediente, evidentemente, co informes correspondentes por parte de intervención, tal e como corresponden, porque sí é necesario dar un apoio, de alguna maneira, en este caso económica, a todo este sector que está pasando tan mal. Están pasando mal todo o mundo, pero este sector é un dos que máis está sufrindo en propias carnes o problema económico desta pandemia. Nada máis. Moitas gracias, señora Giraldez. E por parte do Goberno, señora Martínez. Sí. Boas tardes a todos e a todas. Desde o Grupo de Goberno, ao igual que apoiamos este ano tanto o comercio como a pequena hostelería dentro das nosas posibilidades, seguiremos apoiando este ano este difícil momento que están a pasar. Pero tamén, inda que non foi coa abstención das tasas, mentras estiveron abertos, que o que fixemos foi ampliación do espazo, creemos que sería discriminatoria para a hostelería ou o pequeno comercio que non teñen posibilidades de ter terraza. Desde o Grupo de Goberno creemos que a ampliación do espazo deberíamos de non facer distincións entre uns e outros. Gracias. Moitas gracias, señora Martínez. E tócame... Vai intervir alguén por ACE? Non, vou intervir eu despois. Ben, un par de cuestións, non? Eu creo que é fácil facer demagoxia con estes asuntos, sobre todo cando hai sectores, efectivamente, que o están pasando mal. Eu que non entendo é que sea mamá concello quen ten que arreglar todos os problemas. Aquí non hai unha sola referencia a ningunha outra institución. Nin a Xunta, nin o Estado, nin a Diputación, o Concello. El Concello que arregle. Pero logo o señor portavoz económico da oposición, do grupo mayoritario da oposición, fala da situación caótica da economía do Concello. Pero como na Fonte da Alameda nacen billetes, pois venga, vamos a eximir de impostos. Miren se é injusto e discriminatorio o que plantean como primeiro punto. Que pasa cos bares, coa hostelería que non ten terrazas? Subvencionámolos. Porque si os que teñen terraza os eximimos das tasas, os que non poden montar terraza porque non teñen espacio, e só se teñen que manter co 30% de dentro, os subvencionamos. E damos un diñeiro por non poder montar a terraza. Mire, este goberno, desde o principio, eu supoño que todo o mundo sabe, pero mellor non, tomou unhas decisións a respecto da hostelería. E unha delas foi simplemente cobrarlles o verán. Neste ano 20, claro, cobrarlles o verán, porque no verán non houbo confinamento, estuveron abertos e se estuvo funcionando con certa normalidade. Pero cuidado, se lles cobrou a mitad do que montaron. O sea, se lles permitiu ampliar o doble de espazo sin cobralo. Eso xa é unha axuda importante. A nivel, dicía eu a concelleira antes, a nivel de hostelería e de pequeno comercio, se sacaron abonos de compra que movilizaron a clientela e significaron diñeiro líquido para o comercio. Por lo tanto, perdónenme, se vostedes aproban a moción, pois moi ben, pero eximir de tasas a quen ten terraza e non facer nada con quen non a ten, pareceme total e absolutamente discriminatorio. Ese, como se dicimos, as tendas de roupa sí e as de calzado non. Ben, segundo lugar, o da rebaixa da prestación patrimonial, bueno, aquí se fala da Xunta, non? Sean beneficiarios da exención do canon da agua. Non me faga rir. Canto é o canon da agua, señor Millán? Canto é o canon da agua do que se exime
a determinados comercios que cumplan unha condición concreta e non espacio de tempo concreto. 6 euros por recibo. 12. Canto é o canon da agua? É o mismo co as terrazas? É o mismo co que se nos pide a nós? Non. Pode haber canon de agua de 6 euros e canon de agua de 600 euros, dependendo do consumo. Probablemente frigoríficos do Morrazo. Porque pero, joder, esta moción vai sobre a hostelería, home. Vai sobre a hostelería. Non hai bar que pague 600 euros. Digo eu. Hai moitos bares que pagan 60 euros de canon. Bueno, mire usted, brutal. Canto aportou a Xunta de Galicia ao Concello de Cangas para afrontar a loita anti-Covid? Canto aportou? Nada. É dicir, todo mamá Concello. Pero despois mamá Concello non tiene dinero para pagar. E vostede solta aquí a voz de alarma, ai, non hai diñeiro para pagar, falta diñeiro para pagar, pero eximan vostedes. Home, non me mate. E ademais estou dicindo, é discriminatorio. E eu, como persona de esquerdas, non vou apoiar nunca algo discriminatorio. Ou é para todos ou non é para ningún. E é para todos ampliar, deixar que se amplíen os espacios, non cobrar épocas que non teñen negocio, pero vamos, só nos volta o Bran, as terrazas cheas, e si mira as tasas das terrazas. No verán estiveron todas as terrazas cheas de Cangas. E agora mesmo tamén. Agora mesmo neste momento, o que pasa que agora é un horario de risa. Pero, entende, non pode ser eso igual que os que non teñen terraza. Eu conozo establecementos que non teñen terraza, nin capacidade de poñela. E a eses non contan. Eu que digo. Vamos a ver. Falou vostede de que aquí fixemos demagoxia e que somos discriminatorios con esta medida que presentamos. É un bar que non ten terraza en este momento porque vostede non lle busca solución e lle pon a terraza onde queira. Non me deu a carretera. Entonces, pero de quen é culpa iso? De que teña ou non teña terraza do Concello? Non. É unha situación que ten que convivir a propia instalación. Pero ben, pero que eu lle este dando unha axuda a quen ten terraza, estou lle perjudicando a quen non ten? Dende cando? Dende que marca unha discriminación? Non. Iso non é unha discriminación. Sería diferente se eu lle perjudicara e lle retirara dereitos a outra parte. Non lle estando dando un dereito que non ten unha terraza. Outra cousa sería diferente. Di vostede, empezamos este punto, de que era ilegal traer este punto aquí e que era preferible retiralo. E vostede, na exposición que fixo, dixo claramente que este ano condonoulle o 50% como mínimo das terrazas de Cangas. En que ordenanza ou en que pleno se aprobou esa condonación do 50% da taxa de ocupación de vía pública por mesas e cadeiras? Simplemente, nun momento determinado de pandemia, de peche, etc., se fixo a vista gorda coa ampliación do espacio... E agora acabou a pandemia. Xa non estamos en pandemia, entón. Non. Entonces... Pisite Cangas, onde un paseo. Non, ahora quedase sin argumento. Entonces... Agora hai que traer informes técnicos, traelo a pleno, iniciar procedimento, e vostedes condonaron o 50% da taxa de mesas e cadeiras polo libro. É unha condonación. Ai, non. É unha condenación pura e dura. Bueno, vale. Xa sei que non lle gusta o que estou indo, pero temos que decirlo. Bueno, vale. Pois iso é o que truemos aquí. É a súa hostelería, simplemente. O que teñen culpa, ou teñen culpa os que teñen terraza de que os que non teñen terraza non a teñan. É culpa dos demais. É un criterio paretiano poder axudar a uns e outros quedar igual. A outra cosa é que cando axudes a uns perxudiques a outro. Eso é discriminación. Nada máis. Gracias, señor Millán. Señora Verde, segunda intervención. Sí, só quería decir que, bueno, cando se fala de discriminación por axudar a hostelería e porque uns teñen terraza e outros non,
Eu venme á cabeza o bono comercio que se fixo a finales do verán. Moitos comercios de Cangas non puderon adherirse a ese bono, nin puderon disfrutar os seus clientes dese bono. Entón, aí tamén hubo unha discriminación, porque se enteraron o mismo día que se acababa o plazo para inscribirse, etcétera, etcétera. Entón, cando se fala de discriminación, en todos os casos podemos falar de discriminación. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Giraldez. Vamos a ver, todas e cada unha das medidas que se poidan tomar de apoio á hostelería, sesa unha exención de tasas para os que teñen terraza, sesa a través de bonos de compra para algúns comercios, porque non para todos, sesa calquer medida que se tome vai ser beneficiosa sempre para o conxunto. Co cual, estar falando de esta non, esta sí, ou esta porque non vai para todos, fagamos pequenas cousas, fáganse pequenas cousas e iremos apoiando a todas unha e cada unha das persoas e veciños e veciñas. Non se trata de a todos por igual ou nada, non. Xa se fixo co tema do bono do comercio, que foi para algunha parte dos asociados. Pode facerse... Sí, vamos a ver. Sí. Bueno, coñezo perfectamente a situación e empresas que están asociadas pero dan outro tipo de servicios, pois non poden acollerse a ese tipo de bonos, etc. Son cousas que dá igual o que se faga, todo canto se faga, todo é bo. Porque vas a estar axudando o pequeno comercio, as veciñas e veciños, a todos aqueles autónomos que van a estar aquí e que son os que están sufrindo os resultados negativos desta pandemia e deste estado de alarma. Non se pode dicir, bueno, vamos a ampliar terrazas dándolle máis espazo, porque así sí que estamos perxudicando, cuidado, a peonalización e as persoas que pasan polas rúas. Non podes dedicarte a expandir terrazas por todos lados e deixar que invadan todas as estradas, non. Pero pequenos xestos, pequenas axudas, unha tasa hoxe, un bono mañán e distintas axudas que se poidan ir dando a todos os sectores vai vir ben para todo o mundo. Por tanto, negalo é absurdo. Señora Giraldez, non. Señor Millán. Pois pasamos a votar o punto. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobado polos tres grupos da oposición. Perdón. Bueno, voto negativo, sí. Sí, non. Somos seis dos grupos de goberno neste momento. Seguinte punto da orde do día. Expediente 6564, moción do Partido Popular sobre as obras na Rúa Méndez Núñez. Para defender a moción, ten uso a palabra, como non, a señora Lodi Hermelo. Sí, ten uso da palabra. Boa noite a todos. Ben, tras solicitar varias veces os gastos da peonalización da Rúa Méndez Núñez e recibindo parte dos mesmos, solicitamos a maiores un informe de Secretaría sobre as actuacións na citada rúa. Nese informe solicitábamos que se nos diga se se cumpriu co proxecto redactado para a obra de peonalización en Méndez Núñez, se o resultado das actuacións que se levaron a cabo cumpren tamén co proxecto e, por suposto, se se cumple coas normas do PEPRI. No artigo 63 do PEPRI di: los materiales de acabados de pavimentos y aceras serán coherentes con el ambiente monumental. Se podrán utilizar los materiales que se reseñan a continuación. A. Adoquín de piedra o materiales prensados de calidad. B. Enlosado de piedra. C. Combinación adecuada de los materiales citados anteriormente. Se mantendrá la condición de no resaltar ni diferenciar aceras. En cualquier caso, los pavimentos deberán seguir lo más fielmente posible los modelos antiguos. Recalco a palabra antiguos. Lendo este artigo do PEPRI, que é a norma que rise calquera actuación nesa rúa, temos claro que non se cumpre coa norma. Non podemos aplicar a norma según nos conveña. Temos que ser os primeiros en cumprir. E aquí non se está cumprindo. Se non temos cartos para enlosar en pedra ou en adoquín, como o resto de peonalizacións,
pois teremos que esperar a ter esa partida económica. Non podemos estar a usar cartos e recursos nunha rúa para facer unha peonalización provisional. Por todo isto exposto, presentamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal para que calquera actuación, calquera, no casco histórico, cumpra coa normativa do PEPRI en vigor. Este é o acordo. Esta é a proposta de acordo. Moitas gracias. E vai intervir, señor Hermelo. Boa noite novamente. Ao respecto desta moción, como ben dixo a compañera Dolores na exposición de motivos, creemos que o acordo que se solicita igual era un pouco escaso no sentido de que exixirlle ao goberno que se cumpla o PEPRI pedir que se cumpla a legalidade actual. Por lo tanto, obviamente entendemos que calquera actuación que o Concello realice dentro do casco histórico vai a cumplir sempre co PEPRI. Sabemos tamén, como ben dixo vostede, que presentaron unha instancia solicitando un informe de se está cumplindo ou non, e aí onde nós quereríamos insistir e afianzar o noso posicionamento. Creemos que ganaría moito máis a proposta se realmente o Pleno que exixira fora, no caso de que non se lle contestou, ou igual que na moción anterior presentada polo noso grupo, decíamos que quedaban mocións no caixón ou non se tramitaban, tamén sabemos que pasa a veces con solicitudes que facemos dentro da oposición sobre distintos escritos, non? Que realmente igual o que hai que insistir ou pedir dende o Pleno é que se realice, que se nos entregue un informe de se realmente cumple ou non cumple. Nós non temos a capacidade para decir se agora mesmo esa obra ou non cumple co proxecto ou ten un proxecto acorde co PEPRI, ou que a propia directora do PEPRI faga constancia sobre se é así ou non é así, non? Que para iso é unha traballadora municipal e parte da súa labor. Nos insistimos moitas veces con esa obra, non nos vamos a entrar agora co gasto económico que leva en ela, ou senón que falamos moitas veces sobre a planificación e realmente cal é o fin real que se quere facer aí. Calquer cambio sabemos que costa e como vai a costar a veciñanza adaptarse ás zonas de convivencia coche-peón ou zonas peonils, ou depende como se queiran redactar finalmente, porque son cousas tamén distintas, cando se fala de mobilidade. Neste caso, creemos que nunca nos opusemos á penalización, pero sí cuestionamos e o seguimos facendo sobre se existe un plan, se existe unha estrategia ou se existe unha idea clara do que se quere facer nesa rúa, porque, a veces se poñen uns volardos, a veces se poñen uns bancos, se pinta, se repinta, se bachea, se tal. Entonces, creemos que a finalidade o problema real que existe aí é que non hai un plan concreto claro de como se quere que quede esa rúa finalmente e se vai facendo pouco a pouco. Nós sempre dixemos, creemos que hai que ir e as obras teñen que ir cara a austeridade no sentido de que non é necesario sempre empedrar, ainda que este cerca do casco histórico ou no propio casco histórico ou no borde, porque non sempre é a mellor forma para garantizar a mellor mobilidade, sobre todo das persoas con mobilidade reducida, non? Entonces, dentro do noso grupo, imos apoiar a proposta, porque, pedir que se cumpla a legalidade entendemos que é certo e é necesario, é unha redundancia, pero, nunca está de máis pedir que se cumpla. E do mesmo xeito, non só na Rúa Méndez Núñez, sino en outras obras que se están facendo agora e que podemos falar da Fonte Ferreira tamén, que seguramente se trate máis para adiante, e se solicitará tamén informe de se esa obra ou non cumple ou como se está quedando ou se hai modificación sobre o proxecto inicial, non? Pero, é unha cuestión que non é agora o caso, é simplemente por agora nada máis. Moitas grazas, señor Hermelo. Señora Giraldez. Ben, baseándonos no punto de acordo, pois todos temos que estar de acordo neste punto. É dicir, pedir que o Pleno da Corporación inste que calquera actuación no casco histórico cumpla coa normativa do PEPRI, pois é lóxico. É dicir, ten que cumprir coa normativa do PEPRI calquera actuación. Eso témolo todas claro. Por lo tanto, xa anuncio, dentro do BNG imos apoiar este punto de acordo, porque o único que estamos pedindo precisamente é que se cumpla a legalidade. Ben. En canto a referencia que fan na exposición de motivos respecto á actuación de Méndez Núñez, si é certo que esta actuación está traendo unhas idas e vidas contradictorias,
Tamén teño que dicir que no anterior proxecto do que formamos parte algunhas, o que se fixo foi un proxecto xunto coa Rúa Bayona, non era un proxecto de peonalización, era para cambiar a situación extraordinaria que sufrían os soterrados, canalizacións, tuberías e demais que estaban nesa rúa. O resto sí que estaba previsto nun futuro, que en canto se poidera, pois nivelar todo con pavimento en pedra, nivelalo todo para evitar beirar rúas e así poder dar accesibilidade. Bueno, iso non se pudo levar adiante, entrou outro goberno, pero evidentemente a obra que se fixo no seu día e os proxectos que se fixeron no seu día cumpre coa normativa do PEPRI, porque precisamente a directora do PEPRI foi a que dirixiu esas obras, co cual ten que cumprir. O que se fixo a posteriori, descoñezo yo xa a posteriori o que se fixo, máis o que podemos ver todas e todos nesta rúa e os anuncios que se fixeron de penalización. De todos modos, sí que coincidimos. Nos apostamos pola penalización do centro de Cangas. Sempre apostamos por iso e seguiremos apostando. Creemos que é unha maneira de convivencia e de salvar os peóns por riba dos vehículos. Pero, como digo, imos apoiar este punto porque, efectivamente, calquera actuación que se faga no casco histórico ten que cumplir a normativa. E nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Vamos a ver, eu non sei se o PP realmente sufriu un deslumbramento repentino cando saen da sede. Porque eu creo que cando saen da sede, de repente se deslumbran coa Rúa Méndez Núñez. Están amarrados a Rúa Méndez Núñez e siguen amarrados a Rúa Méndez Núñez de antes do verano. Mire, a Rúa Méndez Núñez, acaba de dicirlo a señora Giraldez, se fixo unha primeira actuación. E agora o que se fixo foi pintada. Que pasa? Que lle gusta máis o negro que o outro color, que o azul, o amarelo, non sei que. Pois é unha cuestión de gustos. Pero non se fixo ninguna actuación. Hai un informe, vostede oculta ou non o coñece. Hai un informe da arquitecta municipal na que di que non hai modificación ninguna no proxecto aprobado e executado no primeiro punto. Hai un pintado, por Dios, pintado que non necesita proxecto, porque non hai modificación ninguna da rúa. A única modificación que hai, e vai seguir, a pesar das firmas, señora Hermelo, é peonalización da rúa, unha rúa paralela a unha rúa principal, unha rúa que está enfrente a 20.000 aparcamentos, 20.000 non, pero bueno, a 200 aparcamentos, e queren aparcar en la puerta da casa. E non, esa rúa é o comenzo da zona de peonalización que ten que chegar hasta o muelle. Entende? É dicir, é que é facilísimo. E mire, nós tamén vamos a apoiar a moción. Porque, efectivamente, as obras que se fagan no casco co proxecto, ten que ser o proxecto aprobado, supervisado pola directora do PEPRI, e, efectivamente, cando se poida, se poñerá pedra. Pero isto, a mí fixo-me gracia, suliñei isto dos pavimentos seguir o máis fielmente posible os modelos antigos. Nas dúas outras rúas que vostedes arreglaron no casco, en 12 anos, e ninguna utilizaron pavimentos de modelos antigos. Utilizaron esas lousas de pedra, que son as que se utilizaron en xeral. Pero onde está ese pavimento de modelos antigos que sería o adoquín, vostede que é técnico? Que sería o adoquín, por exemplo. Señor Soliño, onde está ese pavimento? Pero ben, cumpliron o PEPRI, de acordo. Nós tamén. En todas as rúas que arreglamos, que foron bastantes máis, incluso barrios inteiros como o Outeiro, se utilizou pedra, se utilizou tal, e se seguiu o PEPRI. Unha rúa que se pintou, esa lle pasei as contas, muller, 600 euros, en pintura, 600 euros, e logo, claro, o traballo dos obreiros. Coño, pero tampouco contabilizamos cando tapan un bache. Entonces, é que non entendo esa perrencha que lles entrou, sinceramente. Non entendo, teñen cousas moitísimo máis importantes polas que, non sei, criticar ao goberno, pero non andar con esas chorradas, perdóneme, cousas chorradas, que ademais andan aí un grupito de 3 ou 4 pedindo asignaturas polas casas, porque Cangas é pequeno e todo se sabe. Entón, sei perfectamente quen anda, quen non anda, o grado de familiaridade coa outra persona, ou non sei que, e tiene unha perrencha que colleron. Non é máis, señor Almelo, unha perrencha no dicionario pola P. Perrencha.
Por favor. Por favor. Evidentemente vamos a apoyar, porque vamos a actuar no caso contigo. Ahora temos previsto, se o Pleno non lo aproba, no seu día, actuar, por exemplo, na Praza da Estrela, na Rúa Lirio, etcétera, etcétera, e efectivamente, claro, non llevamos a meter na Rúa Lirio na parte de arriba, cando a parte de abaixo está empedrada, un pouco de pintura. Haberá que facer un proxecto e actuar nele. E a propósito, simplemente, de referencia, na Rúa Fonteferreira, señor Hermelo, hai un proxecto aprobado que estuvo en exposición pública e que foi aprobado polo goberno anterior. Polo goberno anterior. Non, pero estaba no plan de concellos de 2018 e 2019. Que non, tampouco hubo modificacións, que eu saiba, vamos. Tampouco conozo o proxecto a fondo. E moitas gracias. Perdón, señor Hermelo. Vamos a ver, como me gusta a min ou non creo que lle importe a ninguén. Se trata de cumprir o que temos que cumprir. Cando fago a solicitude de informe, o señor secretario leo textualmente: os abaixo asinantes membros do Grupo Municipal do Partido Popular de Cangas solicitan informe de legalidade emitido pola Secretaría sobre o cumprimento das normas executadas, das obras executadas recentemente na Rúa Méndez Núñez, das normas establecidas no PEPRI, máis en concreto do artigo 63 da citada normativa onde se establece como deben ser as pavimentacións. De momento non teño ningún informe sobre a legalidade. Iso é o primeiro que lle quero dicir. O segundo, a señora Isabel Medraño Fariña, arquitecta municipal, si fai un informe que fala das obras de decoración. Eu non preguntei polas obras de decoración da Rúa Méndez Núñez. Eu preguntei por toda a peonalización. Voulle ler o informe da arquitecta municipal. A vista da análise visual realizada na inspección, constátase que se procedeu dentro do Departamento de Mobilidade do Concello a aplicar un debuxo decorativo de pintura ou eslurri na zona central asfaltada da Rúa Méndez Núñez cunha chamativa decoración do pavimento, Se organizou para facela predominantemente peonil, o que despertou a creatividade, moi ben. Dende o punto de vista técnico urbanístico, enténdese que a Rúa Méndez Núñez non constan obras de urbanización máis alá da aplicación dunha capa de pintura, que é o que está a decir vostede, para crear incentivación do debate, etcétera, etcétera, para unha posible peonalización. O que vostedes están vendendo é que xa está peonalizado. E, de feito, sigo, por favor, despois fala vostede. É unha intervención decorativa. Ben, a actuación decorativa realizada considero que posiblemente estivo encamiñada a crear o debate social da coexistencia de tráfico rodado e peonil con predominancia deste último, relegando a un menor protagonismo os vehículos frente aos peóns, que me parece estupendo. A proposta definitiva de actuación deberá cumplir co regulado na normativa urbanística en vigor no casco vello de Cangas, regulado polo PEPRI, e nas normas subsidiarias en vigor no municipio, así como seguir as recomendacións estipuladas na Guía de Boas Prácticas en intervencións de espazos públicos. O que fago constar dende o meu leal é saber e entender para que surta os efectos oportunos. Aquí xa di claramente que de momento non se está facendo nada que cumpla co PEPRI, pero que se debería facer así. Se vostede leva vendendo que peonalizou a rúa meses, ten que aclararse. Ou vende unha decoración ou vende unha peonalización, pero non se pode vender as dúas cousas, señor Pazos. Sobre todos os comentarios absurdos de si firmas e non firmas, si é un familiar meu, e que? Fago eu chistes ou chascarrillos dos seus familiares? Creo que non. O sea, me parece fora de lugar. E me parece estupendo que saiba vostede que recolle as firmas. É o seu deber. O gallá soubese vostede bastantes máis cousas do funcionamento do Concello de Cangas, o gallá. De momento nada máis. Moitas gracias, señora Hermelo. Señor Hermelo, vai intervir. Moi breve, nada, recalcar que realmente, e logo da exposición de Loli da lectura do propio informe da técnica do PEPRI, queda claro de que o que non existe é un proxecto de obra, sino un proxecto de idea do que se quere facer en esa rúa e a continuidade de como se vai realizar, se é unha proba ou non.
e que estamos claros de que ainda vai haber máis cambios seguramente, e ainda non é unha proposta definitiva, e, bueno, o único que esperemos é que se decidan, que se sean claros e que realmente a rúa cumpra, igual que cando unha casa, unha vivenda, un piso pinta a fachada, uno dun cor, uno non cumpre, se fai un requerimento para que volva a legalidade do PEPRI, neste caso, si no caso de que se faga como quede, o exposto na propia moción, e o que xa dixemos anteriormente, imos apoiala, e nada máis. Gracias, señor Hermelo. No. E vamos a ver, por terminar, porque ademais veñen os tempos de toque de queda, non? Vamos a ver. E eu non vendo nada, señor Hermelo, absolutamente nada. Nunca vendí nada, nunca me dediquei ás ventas, nin a outro tipo de negocios dese tipo, totalmente serios e tal. Nunca me dediquei a eso, me dediquei a outras cousas. De que non vendo nada. Pero a penalización está feita. Os coches por aí non aparcan, nin pasan. Bien, porque é un acordo que hai de xunta de goberno. E se penaliza, e se penaliza. E non hai máis. E volvo a repetir, non hai, e vostede, supoño, non sei, se se move polas redes sociais, esas historias, trampianas elas, e nas redes sociais o debate é moi favorable á penalización de Méndez Núñez, non sei se o saben, porque, evidentemente, quen protesta? Os que viven ali e queren aparcar diante da porta. E non, porque, evidentemente, todo o mundo se dá conta de que esa rúa é prescindible para o tráfico. Porque se esa rúa non é prescindible para o tráfico, Eugenio Sequeiros tampouco. Claro, e a Rúa Real tampouco, e a San José tampouco. Nada, volvemos á época do PP, onde os coches andaban dun lado para outro por todo o casco vello sin problema ningún, a pesar de que había unha ordenanza. No, Jiménez fai que non, como se ele estuvera nese momento pendiente do tema, cousa que non estaba. E había unha ordenanza aprobada, pero nunca se chegou a cumplir. Nunca tuveron o máis mínimo interese en que se cumplira. E máis, había un socio tránsfuga dese goberno que dicía que había que retranquear, que o casco histórico de Cangas había que retranquearlo, e o tráfico para arriba e para baixo. Señor Jiménez, é cuestión de que usted é novo e non estaba neses momentos, non tuvo que soportar esas cousas. Pero, bueno, quero dicirlle que sí, que temos a obligación de cumplir o PEPRI, faltaría máis que non cumpliramos ca lei. Agora, eu non entendo que lles moleste o color. Sinceramente, a vida é color. Non sei por que lles molesta tanto. Vamos, se lo quieren de negro, no, porque senón o señor Hermelo me acusa de estar cambiando seguido. Se non yo pintamos de negro outra vez, joder, pois sean felices. Porque non sei a felicidade que topan no negro. Iso, cando se fixe o primeiro proxecto, e que me corrixa senón a señora Giralde, que non me vai correxir, iso iba en asfalto polo medio. Iba con un slurry, pero levaba asfalto polos lados, levaba asfalto. Para que necesidade teñen do asfalto? Non sei. Botan de menos o prestixe, que non sei. Non sei que necesidade teñen do asfalto. Que é o que lles molesta de que unha rúa este pintada, que vayan a Sanxenxo, que é dos seus. No Paseo Marítimo de Sanxenxo está pintada a rúa. Entende? Vayan a Barcelona, vayan a outras cidades, onde hoxe en día se pintan as rúas, para, efectivamente, favorecer ou compaxinar peóns e coches. Nas zonas onde ten que haber carga e descarga, levar a compra a casa, etc., que é o que pasa no casco histórico de Cangas. Pero, de verdad, non sei de onde lle ven esa perrencha. Sigan con ela, porque teñen todo o seu dereito do mundo de desenvolver as accións que lles pareza oportuno. Non, acabou o turno. Non. Que quere unha terceira intervención? Non, vamos a ver, quero dicir, eu teño a prerrogativa, e non son o primeiro alcalde que o fixo, ni moitísimo menos de pechar os debates. Agora, se vostede quere que lle dé outra intervención, abro outro turno. Vale. Pasamos a voz. Agora acabo de dicir. Que acabo de vender. Bueno, pues son actor. Ben, pasamos a votar o punto. Votos en contra. Abstencións. Abstencións. Votos a favor.
Queda aprobado por unanimidade dos presentes, que cada vez son menos presentes. Falta María Leonora. Ben, seguinte punto da orde do día. Moción, o sea, expediente 6560, moción do Grupo Popular, esta está pequeniña, sobre o peirao de Rodeira. Sí. E para defender a moción, señor Soliño. Moi boas tardes. O Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular, faixa, pois, vai alá casi 2 anos, presentou unha moción, pois, parecida ou igual que esta, na cal o Grupo Popular presentaba unha moción onde se insta a solicitar diante da Dirección Xeral de Costas a recuperación do peirao de Rodeira e a elaboración dun proxecto técnico viable desde o punto de vista económico e medioambiental, que servira de base para obter as achegas ou axudas doutras administracións. O acordo unánime, por parte dos presentes, acordouse textualmente que o Pleno insta a Dirección Xeral de Costas a rehabilitación do citado peirao cos estudos de impacto ambiental pertinentes. Fai moitos anos a concepción desta instalación foi orixe dun proceso judicial pola titularidade ata a súa recuperación por parte da Dirección Xeral de Costas. Entendemos que, ademais dos lóxicos usos do peirao, forma parte da historia e do paisaxe do entorno da praia de Rodeira, polo que urxe a súa recuperación. Despois de todo este tempo, pois creemos que nada se fixo, e, polo tanto, volvemos a facer unha proposta a cal o Pleno da Corporación insta a Dirección Xeral de Costas a rehabilitación do citado peirao cos estudos de impacto ambiental pertinentes. Moitas grazas, señor Soliño. Por avante, señora Verde. Boas noites. Antes de nada, quería facer unha reflexión. Igual no estado no que está o muelle en estes momentos, o que hai que facer é retiralo directamente. A parte diso, volves a traer, porque non se fixo nada, evidentemente, botamos en falta saber que uso se lle quería dar a ese porto, porque rehabilitalo despois ten uns custes de mantemento, etcétera, etcétera. Eu entendo que hai xente que vai aí a pescar, porque mira esa xente que se sigue subindo e van a pescar, van a bañarse, a tirarse os rapaces no brán, pero claro, hai que ter en conta de que se rehabilita iso e se fai un muelle novo, iso ten un mantemento, uns gastos, entonces sería importante saber que uso se lle daría a ese muelle. De momento nada máis. Moitas grazas, señora Verde. Por parte do BNG, señora Giraldez. Sí, vamos a ver, efectivamente, hai 2 anos que se aprobou esa moción no Pleno da Corporación. Constame do que sei, polo que puiden saber, é que si se tramitara a Costas esa moción con infrutuosos resultados, é dicir, Costas non actuou, co cual o estado lamentable que ten ese peirao continúa a día de hoxe e incrementándose a peor, non? É certo que é necesario actuar xa aí, pero é que potestade de Costas, é dicir, está na súa competencia, son eles os que teñen que investir nese peirao para poder recuperalo. No seu día pechárase o acceso para impedir que a rapazada pudera subir calquera persoa pola súa perigosidade. Insistimos en que sigue sendo perigosísimo. Está moi, moi mal. En estes momentos non sei se a rehabilitación sería, tamén teño as dúbidas, se sería realmente o adecuado, porque o seu estado é demasiado malo como para garantir a seguridade que se poida recuperar algo do que hai agora mesmo, pero ainda así que ten que facer iso Costas. Costas ten a competencia, a Costas hai que insistirlle,
Sí que me consta eso, que hai 2 anos que se lle preguntara e nada fixeron, pois habrá que estar en riba deles e insistir e exixir que o rehabiliten ou o eliminen. Non queda outra. Moitas gracias, señora Giraldez. Señor González. Bueno, eu sobre o fondo da cuestión da moción recordo que por parte do PSOE ese día mismo no ano 18 o señor Iglesias dicía: creo necesario un plan serio e profundo para buscar la revisión del Frente Marítimo del Concello o bien ampliación de competencias municipales na materia. Considera que hai que comenzar un expediente administrativo de recuperación e reversión do Frente Marítimo e a ampliación das competencias municipales. A partir de aí analizar o que se fai co muelle, rehabilitalo ou derribalo. A corporación en ese momento tomou a decisión de estar a costas do Estado a que exercera o seu dereito e que fixera algo no dichoso muelle. Pero tamén temos que recordar que en aqueles momentos, cando se aprobou esta moción, había un conflito con un particular no muelle. O Faro de Vigo anunciou que o Supremo había retirado a concesión ao paisano, pero nadie máis supo do tema. Non se sabía en aquel momento si era certo iso ou era mentira, porque legalmente no Ayuntamiento nunca se supo nada, nin da sentencia do Supremo, nin costas diso que se lle hubiera retirado o señor a concesión. Por ahora nada máis. Moitas gracias, señor González. Señor... Sí. Sí. Vamos a ver... no, movida, perdón. Pero, de todas formas, vamos a ver a palabra polo Partido Popular ten o señor Soliño. Ai, perdón, pensei que estaba falando vostede. No, perdone, señor. Pareceume... A ver, pero pareceume que estaba falando vostede, foi un erro. Pídolle disculpas. Señor Soliño. Ten unha sesión, señor Pazos, co señor Sotelo. Joder. Sí. Moi ben, vamos a ver. O escoitando, vou empezar por a señora Giraldez, que comentaba de que si algo se fixo, pode ser, nós non sabemos, ni creo que se nos trasladou a nós, de que algo se fixera. O que di o señor Geno é certo, efectivamente. Hai que buscarlle unha solución. Hai que buscar unha solución. E a solución é, ahora mismo, costas. Non sei se hai algunha persona máis metida no asunto, non? Pero a solución é costas, xa que ten que tomar medidas. E a vostede lle diría que, a ver, de alguma maneira, o tema de arreglalo, non arrensalo, hombre, é algo que le vai toda a vida, digamos, non toda a vida, pero xa moitos anos, pois é algo que está integrado no paisaxe, efectivamente, o mellor, pois costará o que coste. Podemos decir un exemplo que foi aquí o do muelle do Gea, que se arrensou, bueno, tamén estaba pois moi mal en aquel momento, e se arrensou. Creo que tampouco teña moito gasto, diario ni anual, creo que tampouco. Eu, polo noso partido, creemos que debería se arrensar. Decía a señora Giraldez, e non decía mal, de que un peligro, pero un peligro no Brán, sobre todo, pois o que está sucedendo aí. Hai rapaces que se tiran desde ese muelle, hai xente pescando que vai aí, hai xente que pasa por debaixo dese muelle, dese peirao, cando están nadando, e ahora mismo hai unha viga que está incluso aberta hacia fora, que pois en calquer momento pode caer. En este caso, nos pensamos que, efectivamente, hai que pedirlle responsabilidades a quen as ten, que en este caso se costas, pero de unha vez, pois que tome medidas urxentes, porque calquer día pode pasar unha desgraza. En todo caso, seguimos, como digo, estamos de acordo en que de principio se arrense, de que se arrase porque é algo que leva moitos anos no paisaxe de Cangas, e que de alguma maneira non creo que teña un coste, digo, ni mensual ni anual de mantimento, será de reparación, pero que neste caso tenga que tomar costas.
Nós estamos de acordo en que habrá que tomar medidas e pedirlle responsabilidades a quen as ten, que en este caso, pois, volvo a repetir, é Costas. Nada máis. Moitas grazas, señor Soliño. Señora Verde. Sí, só quería recordar unha moción, creo que trouxera o Partido Popular sobre o paseo en Milariño e tal, e é o mesmo problema. En este caso, se o muelle, se o fan de formigón, non hai problema, pero se se lles ocurre poñer madeira, ten un mantemento, porque iso, en canto se molla, resbala, etcétera, etcétera. Entón, ten uns custes de mantemento. Simplemente iso, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Verde. Señora Giraldez. Moi breve. A nós danos exactamente igual os custes de mantemento que teña, porque para iso é competencia que ten é. Nós o que queremos é que Sarrán se elimine o serio perigo que ahora mismo ten ese lugar. Ahora mesmo a situación é moi, pero que moi perigosa para a veciñanza. Moitas grazas, señora Giraldez. Señora Valo. Bueno, eu creo que indudablemente o Partido Popular neste caso ten toda a razón que esa instalación non pode permanecer ni un segundo máis ou non debería, canto menos, nese estado. Iso é lamentable e a competencia deles nós temos obriga de volverlles a reiterar o que xa se solicitou no seu día, si cabe con máis énfase. Énfase que, por certo, eu tamén lle pediría ao Partido Popular, con respecto á Autoridade Portuaria de Vigo, que se siguen comportando, desde logo, con Cangas da forma máis mezquina e impresentable posible, non só non cedendo os terreos que prometeron no seu famoso convenio que asinaron, sino que, ademais, aquí se aprobaron mocións por peligro de derrumbe e socavamento evidente do fronte marítimo e non fixeron absolutamente nada. Por lo tanto, deberíamos de facer un frente común tamén non dependendo de quen sexa a administración competente, sino tamén das necesidades reales que ten Cangas. Nada máis. Moitas grazas, señora Valo. Xa me fixo perderme. Señor Soliño. Pero do que estamos falando é hoxe do muelle, ¿no? Que todo isto que se está reclamando, efectivamente, perfecto, oxalá se poida facer todo este tipo de cousas, pero en este caso estamos falando do que estamos falando, que volvo a repetir, oxalá a Costas se poña as pilas e podamos, pois, de alguma maneira, facer algo nese sentido. Nada máis. Gústame a súa ilusión, señor Soliño. O gallá, efectivamente. E pasamos, pois, a votar a moción. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. E seguinte punto do orde do día, punto número 9, expediente 6665, moción do BNG sobre o servizo do 061. Para defender a moción, ten uso a palabra. Perdón. A señora G. Estaba mirando para a señora Rial. Sí, sí. Podría ser perfectamente a señora Rial ou calqueira das compañeiras do Grupo Municipal do BNG, que calquera delas está suficientemente preparadas para levar adiante calquera moción. Ben, vamos a ver. Falamos aquí nesta moción do Servizo 061 de ambulancia, con base en Cangas, de acordo? Todas e todos sabemos da labor que realiza este servizo e, ademais, máis relevante se cabe ao longo deste ano de pandemia, atendendo as urxencias sanitarias e trasladando usuarias e usuarios portadores de COVID que obrigan a desinfección do vehículo para un novo uso. Sai un mes que un dos sindicatos, a CIGA, concretamente, denunciou que a empresa concesionaria do 061 retirara o sistema de desinfección coa excusa de que estaba estropeado. O feito de que o Centro de Traballo de Cangas careza un sistema de desinfección obriga a que estas tarefas se realicen nas instalacións de Vigo. Isto provoca que a ambulancia tarde moitísimo máis en quedar novamente operativa, orixinando atascos na asistencia a poboación que teña unha urxencia sanitaria. É dicir, se teñen que trasladarse a Vigo a desinfectar o vehículo, teñen que tardar ali unha hora, o Concello de Cangas queda desatendido durante esa hora, porque a ambulancia está lá. Sinda por encima, esa ambulancia leva o xente do PAC, un médico, enfermeiras do PAC, tamén queda desatendido o servizo do PAC, o cal é gravísimo.
Resulta habitual, porque o comentaba eu aquí, no, que o persoal técnico de emerxencias remata a súa asistencia a un paciente no PAC de Cangas e que se teña que trasladar a Vigo. No? Bueno, outro aspecto especialmente grave é o feito de que o persoal sanitario do 061 non se realicen probas de determinación de antíxenos tipo PCR cada 15 días, igual que o persoal de urgencias hospitalarias, servicios hospitalarios, COVID e centros sociosanitarios. No que vai de pandemia non se lle realizou ningunha. En 9 meses tan só 2 probas de anticorpos sen unha validez diagnóstica. Iso por parte dos Sergas directamente a eles. Non? Esta decisión de excluir o persoal técnico de emerxencias do cribado de persoal sanitario e sociosanitarios impide a detección precoz dos casos entre os profesionais, poñendo en risco de contagio os pacientes que asisten e trasladan, sen esquecer que se trata de persoas normalmente de risco, de alto risco fronte a COVID. O Goberno Municipal, sabemos, é coñecedor de todos estes feitos, a que o persoal sanitario do 061 solicitou, por medio do seu representante, a xestión da administración local para poder solucionar este e outros temas, como a reparación da beira rúa na zona de Longán, que é a entrada e saída dos vehículos, que impediu incluso a saída da ambulancia para realizar unha asistencia, e a solicitude dos Sergas para a posta en marcha dun reforzo do servizo de ambulancia do 061 por o Morrazo con base en Cangas, que levamos moitos anos pedindo, non? A día de hoxe non se trasladou a información dos trámites e xestións feitos e a base do 061 de Cangas continúa sen solucións. O único que se nos trasladou foi o mesmo martes que entrou a moción aquí ás 8:30 da mañán e as preguntas que presentamos ante o Concello. Sabemos que houbo despois unha xuntanza de todos os concellos co Sergas e a concelleira preguntoulle que pasaba con este servizo. A realidade é que nada se sabe, nada fixeron, o Sergas non actuou e a empresa concesionaria sigue enviando o vehículo a desinfectar a Vigo. E iso non podemos consentilo. Queda desatendida a nosa poboación, a nosa veciñanza. Entón creo que debemos insistir para que a empresa concesionaria, por aí a nosa proposta e os nosos puntos de acordo, instar os Sergas a que a empresa concesionaria do 061 dispoña dun sistema de desinfección en Cangas que garanta a pronta operatividade da ambulancia para unha aceitada asistencia da poboación, evitando o desplazamento ou a permanencia en Vigo para realizar estas tarefas que retrasan a prestación da asistencia sanitaria urxente. Instar ao Goberno local a reparación urxente da beira rúa na zona de Longán, na entrada da base do 061 en Cangas, que impida a saída dos vehículos para realizar unha asistencia. Instar aos Sergas a posta en marcha dun reforzo no servizo de ambulancia do 061 para o Morrazo, con base en Cangas, e instar os Sergas a incluir o persoal técnico de emerxencia na realización das probas de determinación de antíxenos tipo PCR cada 15 días, igual que o persoal de urgencias hospitalarias, servizos hospitalarios e centros sociosanitarios. Eses son os puntos de acordo e esperamos o respaldo da corporación. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Vai intervir, señora Vizoso. Ben, boa tarde a todos de novo. Trasladar que estamos bastante de acordo con todos os puntos que propón o BNG na súa moción de cara á xestión deste servicio. Coincidimos cos 3 primeiros puntos de acordo na necesidade de que a concesionaria poida dispoñer dese sistema de desinfección aquí en Cangas, de que na medida do posible o Goberno municipal poida actuar nesa beira rúa na rúa Longán, onde está instalado o servicio, e instar aos Sergas tamén a un reforzo no sistema de ambulancias e no Morrazo tamén é importante. Si ben é certo que non estamos de todo de acordo co punto número 4 da moción, no que se fala de ofrecer as probas PCR aos traballadores de empresa. Nos consideramos que é probable que, sendo este un servicio externalizado, que deba ser propiamente a empresa a que asuma os custes de realización de esas PCRs. Entendemos que é un custe que, como a empresa deberá ter unha mutua ou un seguro propio que poida cubrir eses custes e non ser os Sergas o que teña que asumilas. Polo demais, en principio, estamos completamente de acordo coa proposta da moción, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Parte dos grupos de señora Portas. Obviamente o Goberno Municipal vai votar a favor da moción, pero si ben creo interesante a clarificar algunha cousa, que é que o delegado sindical do 061 de Cangas se reuniu conmigo e co señor alcalde 3 días antes do cribado neste concello, e que esta concelleira xa meteu naquel momento
os traballadores do 061 no cribado de Cangas e así foron chamados todos eles, e o poden confirmar, a facer unha PCR o domingo 22. A moción é do día 28. Ben? O propio representante dos traballadores pode tamén corroborar que hubo unha primeiro encontro falado coa propia xerencia e como, bueno, digamos que nun principio quedou un pouco baleira, aproveitamos a reunión que se fai unha vez a semana, que non sempre se fai, porque na semana anterior non se fixera, co secretario e co subdirector da propia consellería, donde tamén está presente habitualmente o xerente, e se lles trasladou que, por favor, fixeran un regalo de Reis, que é unha máquina de ozono. Ben? Se lle expresou directamente así. Lles comento, a ambulancia de Cangas sí que tiña punto de desinfección en Cangas. O problema é que a máquina de desinfección se rompeu. E tal e cual acaba de comentar a compañeira, é competencia dunha empresa. É un servicio do Sergas que está privatizado, neste caso, nunha empresa. E é esa empresa a que de todas formas se empeña, digamos, que en non arranxar o que poida supoñer ese arreglo desa máquina de ozono que incluso nós podemos decir, porque o Concello se fixo con dúas duns 80 euros. Entón, digamos que máis que outra cousa é un capricho, pero sí que é certo que se lle trasladou a Consellería e a propia xerencia de que de forma subsidiaria son responsables dese servicio e que teñen que cumplimentar. Ben? Por outro lado, non solamente hai un problema de desinfección na ambulancia de Cangas, ben? Hai un problema de rodas gastadas que non se están cambiando. Hai un problema de que hasta onte estiveron sin auga quente no seu centro. Ben, entón, todo isto fai que a situación de defensa dese servicio con respecto á veciñanza pois cada día sexa peor. Ben? Se reiterou, se solicitou, e así está por escrito, cando comezou o estado de alarma, e se reiterou porque se fixo nunha moción conxunta que tivemos fai un ano, a solicitude dunha terceira ambulancia para Cangas cando empezou o COVID, xa que carecemos dun centro sanitario en condicións e acumulación do PAC de Moaña no de Cangas, nos que considerábamos que era importante que puidéramos contar cunha terceira ambulancia. Ben, eu non sabía que para ser concelleira tiña que esperar primeiro a resolver aquí a moción antes de resolver o problema. E eu creo que o que hai que resolver aquí é un problema moi serio que a base non pode estar na situación que está e a veciñanza sin protección. Ben, xa nos chega coa asistencia sanitaria que temos neste Concello. Solamente remarcar unha cousa que creo que é importante, ben? A beirarrúa de Longán. A beirarrúa do Longán non é competencia municipal. Esa beirarrúa é do edificio e do propietario, o construtor desa edificación. Non é propiedade. Entonces, en todo caso, é algo que nós lle trasladamos ao 061, que íbamos a intentar facer a xestión, pero obviamente temos que ter as autorizacións do propietario dese espacio e cos informes técnicos oportunos. Por agora, nada máis. Moitas grazas, señora Portas. Señor Sotelo. Moi brevemente, se ahora falo eu. Ahora son eu. Sí. Ben, empezando por o final, eu creo que calquera beirarrúa, cando se dá a licencia de ocupación, pasa a pertenecer ao Concello, creo. De todos os xeitos, tamén digo que, dende o noso punto de vista, entendemos que teño as miñas dudas que o Concello sexa quen teña que reparar esa acera, porque están saindo vehículos constantemente, eso se deteriora, e supoño que o dono do baixo que alquilou o local, pois tamén terá algo que dicir. Despois, exigirlle ao Sergas, sí, o Sergas o que hai que exigirlle, pois entendo eu que é a obriga de que se faga cumplir o contrato. Na exposición de motivos, señora Giraldez, teño que dicirlle que, bueno, ainda que se di algunha verdade, outras non son tan verdades e outras, dende logo, pois, por non dicir que son mentiras, non son certas. Eu creo que aquí nadie ten dúbida da importancia que ten este servicio, polo menos dende a nosa formación política non temos a menor dúda, creo que nadie. Da desinfección, bueno, hai que dicir que aí hubo hasta non fai moito tempo un equipo. A ozonación, ao aire libre,
hai que facelo ao aire libre, me parece. O sea, non se pode facer nun local cerrado. Que o van a facer na rúa? Hombre, a mí non me gustaría ser veciño desa zona. Creo que iso non se pode facer na rúa, que é a única posibilidad que teñen, non nun local cerrado. En todo caso, aquí xa se dixo que non estamos a falar de miles de euros, estamos a falar, como no peor dos casos, de centos de euros que entendo que a empresa, hombre, lle interesaría, se fora posible, facelo. Porque, entre outras cousas, esa ambulancia, entre que o levan á Avenida de Madrid, me parece que é onde teñen, bueno, unha nave que parece, bueno, iso, a nave teñen fora, nas aforas de Vigo, pero onde fan esa desinfección, creo que na Avenida de Madrid, hombre, supoño que o que pretenderán, se teñen, creo que ali 9 ambulancias, pois rentabilizadas, é dicir, que se fora eso un problema, intentarían poñerlo aquí porque non estamos a falar de miles de euros. Aquí fala vostede que se perde cando perde ese tempo dos médicos. Mira, eso non é certo. Non é certo, entre outras cuestións, e eu digo por experiencia propia, porque en 3 ocasións, polo menos, tuve que utilizar o taxi. A nós, ao enfermero, sí, sona broma, o enfermero, a enfermera, e o médico que lle toca ir, mentras vai, para non perder tempo, pois nos poñen un taxi. En definitiva, eu creo que, eu digo, poderálle votar. Claro que hai cuestións que seguramente hai que mellorar, por suposto que sí, estamos de acordo, pero entendo que nin é nin o Sergas, nin o Concello, a quen hai, sí, o Sergas, por suposto que hai que dirixirse. A ver, eu, independentemente de que sea unha empresa privada, que é realmente quen ten que facer, eu creo que iso, bueno, calquera empresa privada lle fai aos seus traballadores, e aquí non estamos a falar de centos de traballadores, pero, bueno, eu creo que iso non é un coste para os Sergas o facer aos colectivos, como aquí se fixo, pois a distintos colectivos, bueno, pois que habrá que preguntarse por que non o fixeron os señores traballadores das ambulancias. Se foi, ao mellor tamén, igual, algún sindicato interveu por o medio. Tamén, ao mellor, hai que dicirlo. En definitiva, hai cuestións que estamos de acordo, e outras creo que están totalmente fora de lugar, seguramente pois para darlle máis trascendencia, pois se recurre unha vez máis ao vitimismo, o servicio é mellorable, por suposto, como son outros, pero tampouco é tan deficiente como aquí se quer, ou como algún sindicalista pretende dar a entender. Que xa sabemos noutros o que fixo ese sindicalista, aquí no Concello e en outros lugares. Señor Sotelo. Y segunda intervención, señora Giraldes. Ben, respecto a isto último, prefiro non entrar. Esas referencias que fai vostede a persoar ao persoal sindical que actúa en representación dos traballadores do Servizo de Ambulancias do 061 en Cangas son bastante desafortunadas, señor Sotelo. Pero non llevo a entrar no xogo. Non llevo a entrar no xogo porque creo que o tema é bastante máis serio do que parece restarlle importancia a vostede. Si é certo que o persoal médico e enfermeiro lle pagan o taxi para volver acá, pero entre que vai e volve e demais, pérdese tempo. E tamén é certo que a ambulancia tarda 1 hora en desinfectarse en Vigo. E o servizo queda desatendido aquí na nosa zona. E estamos falando da asistencia de Cangas en Moaña, que pasa exactamente igual. O noso problema aquí é que non temos 3 ambulancias, nin temos 4, nin temos 5. Temos o que temos. E cando se marcha a Vigo para desinfectarse, queda este servizo completamente desatendido. E a veciñanza e un usuario ou usuaria que necesite do servizo con urxencia non o ten. Ese é a realidade. Non estamos pintando as cousas de negro porque nos guste pintalas de negro. Estamos pintando o que hai, e o que pedimos e exiximos é que o Sergas actúe porque é a responsabilidade deles contra a empresa concesionaria, que xa sabemos que hai unha concesión, pero unha concesión que tendrá uns límites. E leva un control e un seguimento por parte do Sergas, que senón non tería sentido. E se lle exixa facer o que teñen que facer, que é cumprir. Ata fai pouco, ata o mes de novembro, tiñan desinfección na base de Cangas. Levan 2 meses sin ela.
Por qué? Porque temos que sufrir as consecuencias das malas praxes ou das malas actuacións dunha empresa concesionaria ou do Sergas por non facer o seguimento desa empresa e exixirlle o que ten que exixirlle, porque temos que sufrir as consecuencias das veciñas e veciños de Cangas e de Moaña, que tamén son atendidos. Non pode ser así. Nós temos que exixir que se cumplan as cousas. Exixir que haxa un sistema de desinfección na nosa localidade para que non se perda ese tempo, non se teña ese tempo perdido e poidamos actuar en calquera emerxencia que surda. No, da reparación urxente da Beira Rúa, vamos a ver, calquera Beira Rúa, no momento que hai unha cesión, unha dirección, non? As Beira Rúas pasan ao Concello. Si ben é certo, e iso teño comentado moitísimas ocasións, todas as entradas de garaxes e saídas de garaxes deberían reparar os propietarios, que son os que entran e saen. Eso dixeron en moitísimas ocasións, porque son os que están deteriorando ese pavimento. Tanto en Longan como en calquer outro garaxe de todo Cangas. Pero se non se lle exixe a todos os garaxes, a este tampouco lle basta exixir agora, e máis sabendo que estamos a falar dunha ambulancia, dun servizo de ambulancias, que se tramite o que se xa que tramitar, que se lle cobre o que se lle teña que cobrar a quen se queira. Pero mentres, que poidan entrar e sair os vehículos de ambulancia, que non estamos falando dun vehículo particular que se vai de compras a Vigo. Está para atender un servizo urxente sanitario. Por que o instamos ao Concello? Porque é o Concello responsable, en este caso, do termo municipal. E no resto dos puntos é o Sergas, porque é o que ten que facer valer a súa responsabilidade sobre a empresa concesionaria. Que sabemos que foron chamados 3 días despois do contacto para a PCR xa do cribado masivo que hubo en Cangas. Claro que sabemos. Pero que é obrigación do Sergas, e eles o que se pide, é que cada 15 días, igual que se lle fai o persoal de urxencias hospitalarias, servizos hospitalarios e centros sanitarios, se incluya os técnicos de emerxencias na realización deses test. Que despois yo cobren a empresa concesionaria ou que lle encarguen a empresa concesionaria que os faga. Evidentemente, que fagan o que teñan que facer, pero que os test se lle fagan cada 15 días o persoal. E así estar tranquilas todas e todos. É o único que se pide, que o Sergas que se poña as pilas e que faga o que ten que facer responsabilizándose do que ten que responsabilizarse. Nada máis. Moitas gracias, señora Giraldez. Señora Portas, vai intervir outra vez? Non é obligatorio. Non, solamente para facer un par de comentarios, é dicir, se lles trasladou o 061 que se iba a xestionar o da rampa de accesibilidade, porque obviamente aquí o que ten que primar é o servizo a veciñanza sobre calquer outra actuación ou outra situación que igualmente se terá que pedir responsabilidades a quen sexa. Se dice que non se lle fixo ninguna PCR desde este Concello, si se fixo a xestión. Non consideramos que sexa suficiente e non consideramos que tiveramos que ser nós, obviamente, e iso se traslada á Consellería de Sanidade e á Xerencia de Vigo, e en todo caso non solamente o tempo que se perde, é certo, solamente temos 2 ambulancias, o tempo que se perde en Vigo é elevadísimo para a situación que temos aquí, pero tamén é de risco outras situacións que está a vivir ese servizo, e o volvo a decir porque eu teño as fotografías desas rodas e miedo dan coa conxelación destos días, e tamén poñen en risco non solamente a vida dos traballadores, que xa é bastante, senón tamén dos usuarios que van dentro desa propia ambulancia, porque como todos sabemos, pues non van a ir a 20. Entón, o que sí que temos que requerir clarísimamente os Sergas para que o Sergas lle diga á empresa que cumpla o contrato. Non se está pedindo ni máis ni menos, exclusivamente que o cumpla, que estén en condicións para poder levar un servicio e que a veciñanza de Cangas, como mínimo, sinta que van poder atendela no mínimo tempo posible. Solamente son 2 ambulancias. Creo que o mantemento non vai ser tan elevado. Moitas gracias, señora Portas. Señor Sotelo. Moi brevemente. Pido yo encarecidamente, porque ás 11 deberíamos estar na casa. Sí, sí. Ai, salteina usted. Bueno, pois agora lle dou a palabra, perdón. Perdoe, señor. Non, é por finalizar. Eu estou de acordo coas intervencións que... Apago o micro. Confirmar que estou de acordo coas intervencións que se están dando, que o mellor é o Sergas o que ten que instar a empresa, pero ainda así creo que se parte dun error de base de confundir as demandas de unha persoa que é delegado sindical, se nomea como aquí, polo menos se está falando del como delegado sindical do 061, cando é o delegado sindical de ambulancias do Atlántico, do grupo
Orten, non? Se chama empresa. Quero dicir que eu creo que o que dixen ao principio, creo que a empresa tamén ten parte, eu non sei se antes de vir a falar coa concelleira, xa trasladaron propiamente á empresa a necesidade de facer esas PCR cada 15 días antes de xestionalo a través do Concello para facer o cribado que se fixo en Rodeira. Ainda así, nos pola nosa parte sí que vamos a apoiar os puntos de acordo, pero creo que sí que hai un erro e hai de base nese sentido, de que se está confundindo as demandas sindicais propiamente co tema dos Sergas, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Ahora sí, señor Sotelo. Sí, moi brevemente. Ben, quixera insistir e destacar que somos conscientes da importancia que ten este servicio. Tamén estamos de acordo que se lle pida aos Sergas as PCRs, que vigile esa concesión, que ademais é obriga, supoño que terán funcionarios para fiscalizar eses temas. Pero tamén teño que dicir que a este grupo municipal ni ningún sindicato ni sindicalista se dirixiu. Nos, evidentemente, a este grupo municipal do Partido Popular de Cangas non ten ningún compromiso con ningún sindicato nin con ningún sindicalista. E, polo tanto, aínda entendendo e coincidindo en algunhas das cuestións que aquí se plantexan, no tema dos refuerzos, bueno, pois posiblemente en momentos puntuales do ano pois se necesiten, é dicir, en todos esos temas estamos totalmente de acordo. Pero, insisto, como a nós nadie se dirixiu, nós non vamos a entrar en votación. Moitas gracias, señor Sotelo. Se quere a última intervención, teño que abrir outra ronda. Temos media hora. Hai tres. Bueno, ben, ten dereito a falar. Tiña entendido que a última intervención tiña aí a ponente e hasta agora foi así. Fale. Eu simplemente lle pedín encarecidamente Vou ser moi breve. que ás 11 da noite deberían estar na casa, todo o mundo, incluído eu. Pero ben, interveña, señora. Eu vou a ser moi breve, vou rematar. Vamos a ver. Entendo que entendan, estupendo, queda moi ben, señor Sotelo, entendo que entendan. Non apoiar unha moción porque ninguén se dirixe a vostede é que nos estamos dirixindo o BNG de Cangas, estáse dirixindo ao pleno da corporación e a todos os concelleiros e concelleiras da corporación explicándolles este problema. Somos nós os que nos estamos dirixindo aquí. Non se trata de que veña agora un sindicalista e se poña en contacto con cada un dos grupos. Non creo que sexa necesario. Calquer grupo político que trae unha moción a este pleno traen en función dos seus coñecementos ou dos contactos que teña, nada máis. Nós, en este caso, coñecemos a situación, falamos con que tiñamos que falar, coñecemos o que está a pasar e a acontecer, e é certo que é unha concesión dunha empresa de Atlánticas de Ambulancias del Atlántico e demais, que aquí está nomeada, vale? E nos instamos os Sergas a que cumpra sencillamente a vixilancia que ten que facer sobre esa concesión, nada máis. Todas e todos coincidimos que o servizo é imprescindible, creo que aí estamos todas de acordo. É necesario, necesitaríamos ter unha terceira ambulancia, eso sabémolo tamén todas e todos, e o que non é de recibo é que estén en Vigo unha hora mentres Cangas e Moaña quedan desatendidas. Iso é o que non é de recibo. E haberá que poñer todos os medios ao noso alcance, vense esa cun acordo da toda a corporación a través dos medios que poidamos para que iso non volva a acontecer. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Pasamos a votar a moción. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non entraban en votación, señor Jiménez, que non ven sendo o mismo. E votos, técnicamente, sí. Votos a favor? O Partido Popular non entra en votación, o cual ven sendo unha abstención técnica. Punto 10 do orde do día, expediente 6667, moción do BNG sobre seguridade viaria nas estradas autonómicas. Para defender a moción, ten uso a palabra, señora Giraldez. Ben,
Vou a ser tamén, intentar ser o máis breve posible. Esta moción do que se trae que o Bloque Nacionalista Galego, como grupo municipal, a través dos seus representantes no Parlamento Galego, presentou unha serie de enmendas aos orzamentos da Xunta de Galiza 2021. Entre esas enmendas, os orzamentos das distintas consellerías figuran as que están relativas á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. E nós queremos destacar nesta moción unha das moitas solicitudes que fixemos a través das nosas alegacións, porque entendemos que é necesario, e se ben reforzada a través dun acordo plenario, pois sería incluso moito máis efectiva para acadar os resultados que necesitamos. Porque o problema que temos en Cangas coas estradas da Xunta de Galiza, nós o que pedimos é un plan de mellora da seguridade viaria nesa rede autonómica de estradas, todo que isto que incluya, ademais, concretamente, estes puntos que falamos, urbanización e mellora da PO 551, que é a que atravesa todo o núcleo urbano de Cangas, dende a rotonda do Gordo, a mellora do alumeado nas rotondas de conexión coa vía do Morrazo, nos enlaces de Cangas, a Meixoa da Coiro, como na rotonda da Portela, que todas e todos sabedes que non se ve absolutamente nada, está toda a cegas. Mellora da seguridade viaria na PO 315, que é a estrada que Cangas a Bueu, non? Justamente hai 3 puntos concretos onde non nos fixamos, pero, bueno, a mellora é para todo, claro. En Aldán, a dotación de beirarrúas no cruce coa rúa Camiño da Costa, que é abaixo pasando, bueno, todos coñecedes o Camiño da Costa, que vai a subir o Seriátrico, bueno, pois a estrada será para que se dote de beirarrúas, porque ese tramo justamente non o ten. É de dificultade, sabémolo, pero que sexan os propios técnicos quen estudie a solución para dotar de beirarrúas ese tramo en Aldán. E pasos de peóns no cruce do Bisoio e no cruce da rúa Cunchido da Riba de Arbo. Poño de referencia estas dúas, tanto o cruce do Biso como o cruce coa rúa Cunchido da Riba, como referencia a estradas, evidentemente, pedimos actuación na estrada autonómica. Este plan de mellora da seguridade vial é importantísimo por as características, porque atravesa todo o noso concello, nuns puntos e noutros. Entón, temos grandes problemas de visibilidade, problemas no firme, problemas con peóns que atravesan carreteras onde non hai pasos, temos que garantir esa seguridade. O exposto que instar a Xunta de Galiza a incluir nos vindeiros orzamentos autonómicos unha partida económica para un plan de mellora da seguridade viaria no noso concello que incluya os que detallei antes. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Por parte de Avante, señora Vizoso. Se me permitides o comentario, máis do mesmo e incluso mellor facendo un pouco de referencia á moción que Avante presentou hoxe tamén, que moitos dos puntos de acordo incluso os temos aprobados xa con anterioridade noutros plenos, en xullo, creo, deste ano, unha moción do BNG con algún destes asuntos. Nos vamos a apoiar a moción. Entendo que o BNG de Cangas trae esta moción porque é algo que o BNG está a defender neste momento no Parlamento e co cal interesaballe tamén o mellor reforzar esta demanda tendo tamén este acordo plenario. Por a nosa parte non vamos a poñer impedimentos. Nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Ben, por parte do Goberno vou intervir eu. Efectivamente, instar a Xunta de Galicia a incluir nos varios orzamentos. Xa se estuvo instando por distintos grupos durante estes anos. Pero aproveito a intervención da señora Vizoso, moi interesante neste punto, e de que foi unha moción aprobada máis do mesmo. Pois mire, vou aproveitar para dar información sobre o estado desta moción. Aproveito, así xa é unha menos que me toca. Mire, tuve nos últimos anos reunións dúas coa conselleira de Infraestructuras, doña Etel Vázquez, a que se lle entregou bueno, non, pero como vostede dixo eso, e ademais miro mellor pastelado, e donde se lle entregou un dossier con todas as carencias, elaborado por a Policía Local, con todas as carencias destas estradas autonómicas. Tuve outra reunión, dúas, co señor Menéndez, director xeral ou así de Infraestructuras, unha cos empresarios da Portela, non que aproveitei para entregarlle outro dossier, e outra con el directamente de Santiago, da que aproveitei para entregarlle outro dossier. Entregamos dossieres en estradas de Pontevedra. Quero dicir, e vamos a apoiar a moción, evidentemente, porque o que abunda non sobra. E quero dicir con isto que as estradas,
que aquí, por exemplo, bueno, hai que fazer unha mención a Avenida de Vigo, a Avenida da Coruña, etcétera, etcétera, porque hai unha rede de estradas autonómicas moi importante, moi perigosa, con moitos accidentes, pasos de peóns, por exemplo, etcétera, etcétera, que tuvemos que intervir nós, porque a Xunta non intervén, e, polo tanto, non se está olvidando. Quero que estean tranquilas e tranquilos que non se está esquecendo isto. O que pasa é que, efectivamente, non chega. Non chega. E quen pide, quen fala, quen tal, logo, nos orzamentos da Xunta, non aparecen reflectidos. Entón, vamos a facer a circunvalación, vamos a arreglar non sei que, vamos a facer non sei canto, pero nos orzamentos da Xunta non aparece absolutamente nada deso. Por eso saludo esta iniciativa, porque ademais se ven acompañada, se mal non entendín, cunha iniciativa parlamentaria de enmendas aos orzamentos. Por lo tanto, benvidos esa. E a ver se acaba xa dunha vez o tema de vamos facer. Creo que xa está feita, xa empezaron as obras da circunvalación, salió outro día na prensa, pero non hai nada recollido nos orzamentos. Por lo tanto, xa está ben e, efectivamente, hai que presionar para que se recollen os orzamentos. Desde a alcaldía, tuveronse todas estas entrevistas e teránse as que se necesiten cando, evidentemente, me reciban. Ahora mismo, nas consellerías non me reciben, pero non a min. Bueno, supoño que non a min. Non reciben polo tema do peche perimetral, da situación, etcétera, etcétera. Pero, desde a alcaldía, se seguirá insistindo e benvidos esa que outros grupos políticos nos foros nos que están presentes presionen tamén para que se desenvolvan estas actividades. Por tanto, o noso voto vai ser favorable, como é evidente. Señor Soliño. Boas noites a todos. O Partido Popular de Cangas se parecenos ben esta moción. Recordar que noutros momentos se trouxeron mocións similares, ou trouxemos nós mocións similares. Neste sentido, foron votadas en contra. Como partido que representa os veciños, fai cousa de uns meses, posemos tamén en contacto cos responsables da Consellería de Infraestructuras e máis Mobilidade, en donde lle trasladamos certas deficiencias que existían dentro da rede de carreteras que hai no Concello de Cangas, un plan de actuación do Concello, un plan ambicioso, os cales advertir que estes puntos que recollen a moción que trae o BNG a día de hoxe están íntegramente recollidos dentro dese plan que presentamos na Consellería. Nada máis. Moitas grazas, señor Soliño. Señora Giraldez. Ben, alegámonos moito de que vostedes tamén lle den traslado a quen ten que darllo. Pero o certo é que nos orzamentos da Xunta de Galiza non figura ninguna partida específica para ese plan do que vostede falan. E o que pedíamos, que incluyan nos orzamentos, porque se non hai orzamento van a escapar totalmente e farán actuacións illadas ou parches nas súas estradas, e a verdade é que a necesidade é moi grande. Todas coñecemos como están as estradas e agora mesmo que están cun período de alegacións de enmendas aos orzamentos 21 é o momento tamén para que leven reforzado a solicitude unánime de toda a Corporación de Cangas de que se faga ese plan de mellora da seguridade vial que é necesario para Cangas. Moitas grazas, señora Giraldez. Quere intervir outra vez, señora? Non. Eu tampouco vou intervir. Tampouco, por pasar. Simplemente por recordar o da circunvalación que nombrou anteriormente o señor alcalde. Saiu outro día na prensa, non me parece. Sí, nada, a circunvalación tamén recordar ao señor alcalde que desapareceu dentro do plan xeral, dentro do borrador do que do plan xeral, entón, tamén se pode incorporar o plan xeral o que é a circunvalación para que a Consellería poida facer esa circunvalación. Nada máis. Perdón, pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade dos concelleiras e concelleiros presentes. E 11.11 da orde do día, toma de coñecemento da renuncia do concelleiro do PSOE, Hugo Fandiño Alberto. Supoño que, leo os puntos simplemente,
toma de coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por don Hugo Faldiño Alberte na súa condición de concelleiro do Concello de Cangas e a todos os demais cargos que exerce derivados desta condición. E, segundo, comunica o presente acordo xunto coa documentación presentada á Xunta Electoral Central para que expida a credencial acreditativa da condición de electo a favor do candidato seguinte na lista que, segundo os datos que obran os concellos despois de ser aceptadas as renuncias, é dona María del Pilar Nogueira González, que ocupa o posto 13º na lista electoral do Grupo Municipal PSDG-PSOE Cangas nas eleccións de locais de maio de 2019. Entendo, señor secretario, que non há lugar a manifestarse, nin a votar, nin... Pode manifestar, pero non há lugar a votación, nin nada parecido. É dicir, tomamos coñecemento da renuncia. E planteolles unha cuestión rapidísima. E a señora Carmen Nores Maquieira, e como presidenta da Asociación Avó da Sanidade de Cangas, presenta un rogo. Se queren eu leo, porque é un rogo que, en último caso, de decir que sí, e trasladaría ao Centro de Saúde, un rogo que ten que ver coa situación da asistencia sanitaria no Centro de Saúde, asistencia sanitaria fora, colas fora, etc. Leoa, se lles parece. Se non queda por o próximo pleno. Leo. Bueno, dona Carmen Maquieira, o sea, Nores Maquieira, perdón, con domicilio en Méndez Núñez, en calidade de presidente da Asociación Avó da Sanidade de Cangas, diriximo o Pleno Municipal de Cangas para expoñer a seguinte situación. No período de desconfinamento, agentes sociais, profesionais da sanidade e da saúde pública indicaban a necesidade de potenciar a sanidade pública e reforzar a atención primaria, pois era sinalada como a primeira liña de defensa na contención da pandemia. Sorprendentemente, na nova normalidade, entre aspas, atopamos a atención primaria en Cangas coa mesma precariedade anterior, ademais dunha atención baseada en primar consultas telefónicas sobre as presenciais e con restriccións de acceso ao centro de saúde para os usuarios e usuarias. A Voz da Sanidade exixiu, dende ese momento, unha solución ás esperas diante do centro de saúde. Alertamos desta situación ao xefe de servizo que presentamos unha queixa diante da Valedora do Pobo, solicitando coñecer cales eran as previsións da organización desta situación cara á proximidade da tempada outono-inverno. As inclemencias do frío e a choiva nos últimos meses acrecentaron a indignación da veciñanza de Cangas, posto que a día de hoxe non se comprende por que o centro de saúde aínda non ten establecidos circuitos seguros de mobilidade e de permanencia que cumplan as medidas preventivas anti-Covid-19 para poñer fin ás colas diante do centro. Grazas ás denuncias da cidadanía, o Sergas instalou unha mampara de cristal na zona de urxencias, dando por solucionadas as molestias dos veciños e veciñas debido ao frío e a chuvia. A colocación da mampara é unha decisión acertada, pero non é a solución ás esperas na rúa. Polo exposto, rogamos á Corporación de Cangas asuma estas inquedanzas de veciñanza e realice todas as xestións necesarias diante das administracións necesarias para acabar, sanitarias, perdón, para acabar con esta situación. Isto é un robo, pois a verdade non sei que... Unha asunción dunha moción de un grupo político. No, isto é un robo. En robos e preguntas, digamos. Presentan... Do público tamén. O rogo sería despois de robos e preguntas. De vos, sí. No, pero bueno, como é un papel escrito. Ben, e... hai moito cachondeo por ese lado. Temos... Está ben que o pasemos ben. E... Robos e preguntas, perdón. Sí. Eu trasladei en comisión informativa, reitero aquí, porque eu iba a falar coa aprobación da acta do pleno anterior, pedir copia do convenio coa Deputación para executar a obra da Beirarrúas Viso Igresario. Houve moito debate no pleno anterior, non quedou claro cal era a proposta de texto definitiva e, bueno, o noso grupo municipal pediu por escrito que se nos entregara... Pero cando pediu? Na última comisión? Nesta semana, uns días, non sabría dar xa data, pero que se nos faga entrega da copia do convenio coa Deputación, se é posible. Vale, perfecto. Do texto definitivo, claro está. Gracias. Perdón. Sí. En outubro do ano 2019 preguntei por o inventario de bens. Dixéronseme que estaría listo para o decembro do 2020
Rematou decembro do 2020 e quero saber pois, por onde ven. Milladoiro, Santiago, Caldas... Pois non está nin no Milladoiro nin ningún sitio dese. Desde hai 3 días que está no Concello de Cangas. Falta de respeto, tío. Un rogo. Sí. Do que se trataría é de que colgaran dunha vez porque está desde o mes de maio que non está actualizado o tema das actas, das xuntas de goberno e das comisións informativas e dos plenos na páxina web para que todo o mundo teña acceso a ela. Non hai copias e creo que todo o mundo ten dereito. Ten toda a razón do mundo, pero tamén de momento estamos con unha soa persoa auxiliando na Secretaría. Non, porque é unha persoa que ten que facer todo, absolutamente todo. Cando aí hubo sempre, históricamente, 2 persoas, incluso chegou a haber 3, ahora mesmo hai unha sola. Por eso non surxe tanto a RPT, pero a RPT non depende do goberno, por eso non depende só do goberno. Algúnha outra pregunta? Señor Sotelo. Non. Haberá que cumplilo. De todas formas, eu tamén lle digo unha cousa, señor Sotelo. Cando foron as preferentes, vostedes non retiraron ninguna conta. De todas formas, eu pedín un informe... Bueno, usted personalmente sí, eu tamén, pero iso é outra cousa. Eu, como non teño cartos, non teño conta. Digo que eu pedín un informe á tesorería tamén, porque habrá que traer a pleno ou discutir nunha xunta de portavoces que se fai, eu informei do tema, que se fai e ver cales son as consecuencias. Evidentemente. A eles non lles importa moito, aseguro-xo. Non lles importa moito. Non, a mí non me venden nada. Están hoxe de vendedores. A mí non me venden nada, absolutamente nada. Non compro nada, non teño cartos. Señora... Unha pregunta. Remata... Digo, acabo de contestarlle dicindo... Sí, acabo de dicir... Deixeme que yo repita, pero ao mellor non me oiu. E díxenlle que íbamos tratar nunha xunta de portavoces en canto me den un informe que me din económico. Vámoslo falar. Si estamos todos de acordo, ben, me parece moi ben. Si estamos todos de acordo, o levamos adiante. Eu non teño intereses ningún sen a banca, podo asegurarlo. E máis, fun o único político que votou en contra da fusión. Sabe? Cousa que o seu partido non fixo. Eu votei en contra desa fusión. Digo que para que saiba que non teño interese, só me encaixa nada. Perdone, señora. Sí, quería preguntar, rematas ao plazo para presentar ofertas no contrato de axuda no fogar. Quería saber se hai coñecemento de se presentou algunha empresa. Sí. Pero... non sabemos. Hasta que remate non se sabe, porque... A clave do tema de contratación a ten a funcionaria. Bueno, pois moitas gracias. Perdón. Perdón, é que non o entendín. Pidíronlle un informe ao secretario. O secretario, se a conveniencia ou non, como responsable legal do Concello, a conveniencia ou non... Pero entón non me pregunte a mí se lle ten que facer o requerimento co tal, eu que sei. Sí, claro. Pensei que me preguntaba a min, home. Bueno, a min que me di.